tardes. Boas tardes. Sí? Boas tardes. Sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Gondomar, número 12/2014, de hoxe xoves 2 de outubro de 2014, ás 20 horas co seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da acta anterior número 9/14, data 3 de xullo de 2014. Algún comentario? Votémolas pois, votos a prol da aprobación da acta. Todos. Señor Francisco. Segundo punto, modificación dos estatutos da Mancomunidade do Valmiño. Señora Durán, por favor. De conformidade co dispuesto na disposición transitoria undécima da Lei 27/2013 de racionalización e sostenibilidade da Administración Local, que obriga a que no prazo de 6 meses dende a entrada en vigor desta lei se adapten os estatutos das mancomunidades o previsto no artigo 44 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, polo que proceda a modificación dos estatutos da Mancomunidade, propoño ao Pleno do Concello adherirse aos estatutos modificados aprobados pola Mancomunidade de Concellos do Valmiñor na sesión celebrada o día 29 de abril de 2014. Demargándose a corporación, resolverá o que estime máis oportuno. A Comisión Informativa, por maioría dos seus membros, 5 votos a prol, 4 dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do membro do Grupo Municipal do CDL, e 5 abstencións, unha do Grupo Mixto, unha do membro do Grupo Municipal do PSOE e 3 dos concelleiros non adscritos, don Antonio Arauso Quintas, don Paulinho del Río Iglesias e don Eladio Costas Pereira, e ningún voto en contra, dictaminou favorablemente o asunto. Grazas. Comentarios, señor Ferreira. Grazas a todos e a todas por estaros aquí. O Partido Socialista a este punto da orden do día, como xa o fixo ademais do Pleno da Mancomunidade do Valmiñor, e como tamén fixeron os compañeiros do mesmo partido hoxe en Nigrán e en Bayona, dos distintos plenos que se celebraron, vamos a asternos en este punto, porque entendemos e non podemos ademais permitir que unha vez máis a Mancomunidade do Valmiñor perda competenzas que se lle den e que vexamos como cada vez a Diputación engorda asumindo as competencias non só que tenga a entidade local, os concellos, como logo veremos, sino tamén agora quitándolle competencias á Mancomunidade do Valmiñor. Entendemos que ou temos unha Mancomunidade forte unida dos 3 concellos e asuma as competencias que verdadeiramente ten que asumir, ou en todo caso debemos sopesar isto erradicada, pero como non estamos en esa clave, creemos ademais que é necesario que a Mancomunidade teña as competencias plenas, e en este caso se ven mermadas. Polo tanto, entendemos tamén que isto se fai porque obedece a unha adaptación dos estatutos á norma, pero non vamos a votar a prol, vamos a asternos. Grazas. Grazas, señor Gómez. Boas tardes a todas e a todas. Vamos a ver, non se vía, como dice a portavoz do goberno, no pleno da Mancomunidade, pois xa se levou ese punto, foi aprobado en aquel momento, pois sí que o aprobei como outros compañeros ali se encontraban, e bueno, hai que adaptar a Mancomunidade aos novos estatutos, é normal, polo cal, como fixe no seu día no pleno da Mancomunidade, vou a votar a prol deste punto. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Gómez. Señor Costas, señor Araújo, perdón, señor del Río. Grazas, señor alcalde. Nos imos votar asténdonos, porque xa se dixo aquí, hai unha perda de competencias. E ademais, gustaríanos saber que va a pasar con 3 temas moi en concreto.
se lle dá curiosamente a competencia dos residuos sólidos urbanos. Ese é un tema que difícilmente a mancomunidade va a poder mancomunar un servizo de residuos sólidos urbanos que a súa vez, no caso concreto deste concello, preténdese darlle as competencias á Diputación. Supoño que a mancomunidade non vai a dar servizo para dous concellos, entendo eu. Pero parece que o facer nos dos fins da mancomunidade unha serie de competencias taxadas que veñen relacionadas no artigo 6 como os fins, claro, ao mellor cando taxas as competencias e non deixas algo aberto, algunhas outras poden quedar fora. Por exemplo, tema do Conservatorio de Música. Todos sabemos que o Conservatorio de Música de Gondomar está sustentando prácticamente a totalidade o Concello de Gondomar con as subvencións pertinentes de outros entes locais provinciais. Pero a maioría dos alumnos deste conservatorio son dos concellos limítrofes, son de Nigrán e de Bayona. E, sin embargo, según os estatutos, parece que non vai ser posible mancomunar este servicio, cando é unha reivindicación, vou decir histórica, non sei se histórica, que foi un termo que se empregou aquí o ano o pleno anterior, moi de forma grandilocuente, dende logo é unha reivindicación que se mantivo no tempo, a ver se se mancomunaba este conservatorio que dá servicio aos rapaces dos tres concellos, e sin embargo parece ser que agora queda fora do ámbito competencial da mancomunidade. E tamén gustaríanos saber que pasa co centro de día mancomunado. Ten, en base a estes estatutos, competencia para seguir mantendo o centro de día da mancomunidade? Pois non o temos claro, porque neste momento si sabemos que se funciona, que está funcionando a medio gas, que hai 20 prazas ocupadas das 40, pero non temos moi claro si con estes estatutos se va a poder seguir mantendo. En base a este tipo de dudas que temos, a que evidentemente se lle quitan competencias a esta mancomunidade, a noso voto, pero evidentemente vai a ser de asternos neste punto. Gracias. Grazas. Algún comentario máis? Bueno, eu entendo que se escoita. Sí. Vamos a ver, o que se fixo aquí cos estatutos de mancomunidade asimilaros a lei en canto o os fins da mancomunidade, a idea que se plantexou foi intentar facelos o máis abertos posible para non sabemos como vai a ser o futuro, é dicir, en principio, a idea era esa. Por suposto, o tema que vos se dice do liso, pois metelo aí, nunca sabe, non sabemos o que vai a ser o futuro. O tema do conservatorio, sí que entendo que sí que está, poderíamos entenderlo como proporción de cultura, xestión de instalacións culturais. E o tema da centro de día ahora mismo está mancomunado. A verdade é que agora estou volvendo a ler de novo outra vez os fins da mancomunidade, pero bueno, entendo que estaría no punto, xestión, onde fala aquí do centro de información á muller, etcétera, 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 aí podería considerarse que está o centro de día, está mancomunado e sigue estando, é dicir, non ten sentido ou senso ningún, non entelo. A idea de cando se fixeron estes novos estatutos era esa, é dicir, asimilaros a lei e, por outra banda, en faceros o máis amplos posibles, ainda que o futuro dirá o que se chega a mancomunar ou non se chega a mancomunar. Esa era a idea. Votemos pois. Sí, sí, señor Berrío. Grazas, señor alcalde. Evidentemente, despois da súa contestación, quedanos claro que se lle restaron competencias, porque vostede cree que para uns estatutos creo que é un pouco complicado, pero vostede sempre considera que
pode estar aí. E se non está, que parece que non o ten claro, e di que pode estar na promoción da cultura, entendínlle. O do conservatorio, ya recordo que o conservatorio é un ensino reglado, non é unha escola de música, é un conservatorio, ensino reglado. Ten que ver coa educación, non coa cultura, nos términos nos que estamos aquí debatindo. E aquí, a mancomunidade non ten ningún tipo de competencias a nivel de educación reglada. Por tanto, permítame dudar seriamente que se poda mancomunar ese servicio. Home, o centro do día, supoño que será para mulleres e para homens. Eso xa está metido con calzador directamente. É o punto que máis a vostede lle van a ver que máis se parece unha bellota. Unha castaña, pois esa. En fin, vámonos a estar, señor alcalde. Gracias. Vamos a ver. É un xeito de falar. Por suposto. Vamos a ver, o que me dice vostede do centro de día, que o dice? Non lle leín o punto completo. O pode ler vostede mesmo. E participación na xestión de servicios sociais comunitarios. É dicir, se o leo completo, non o leín, simplemente lle estaba dicindo que en ese punto. Votemos, pois. Votos a prol da aprobación dos estatutos da mancomunidade. Sí. Asencións. Muy bien, siguiente punto. Aprobación do convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia con a poboación inferior a 50.000 habitantes para a prestación por parte da Deputación e con carácter intermunicipal do servicio de recollida e tratamento de residuos domésticos asimilables, así como a xestión de dos puntos limpos. Señora Durán, por favor. Sí, gracias. Antecedentes, primeiro, remisión do presidente da Deputación Provincial de Pontevedra de 9 de novembro de 2012, número de registro 6.962, do 14 de novembro de 2012, polo que dá traslado do borrador do convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes para a prestación por parte da Deputación e con carácter intermunicipal do servizo de recollida e tratamento de residuos domésticos e asimilables, así como a xestión de puntos limpos nos ditos concellos, co obxecto de realizar sus xestións antes do 30 de novembro de 2012. Segundo, comunicación da Alcaldía á Xunta de Goberno Local do borrador recibido da Deputación Provincial. Terceiro, remisión do presidente da Deputación Provincial de Pontevedra de 8 de febreiro de 2013, número de registro 957 do 15 de febreiro de 2013 do convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes para a prestación por parte da Deputación e con carácter intermunicipal do servizo de recollida e tratamento de residuos domésticos e asimilables, así como a xestión de puntos limpos nos ditos concellos para que no prazo de 15 días naturais se mostre a intención de adherirse ao mesmo sen presuizo de que a devandita decisión sexa ratificada posteriormente polo Pleno da Corporación. Remítese tamén borrador do regulamento do servizo de recollida de lixo que poderá ser obxecto de modificacións. Cuarto, informe consunto de Secretaría e Intervención Xeral de data 28 de xuño de 2013. Quinto, novo convenio de colaboración remitido pola Deputación Provincial de Pontevedra con registro de entrada de data 13 de setembro de 2014. Sexto, informe de Secretaría de data 22 de setembro de 2014. E séptimo, informe de intervención de data 23 de setembro de 2014. Consideracións legais e técnicas. Os artigos 21.1 apartado S, artigo 34 e 57 da Lei 7/85, reguladora das bases do réxime local. Real Decreto Legislativo 771/1986, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local. Lei 30/1992, de 26 de novembro, de réxime xurídico das administracións públicas e do procedimento administrativo común. Real Decreto Legislativo 3/2011, de 14 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público. Lei 22/2011, de 28 de xullo, de residuos e de solos contaminados. Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia. De acordo con todo indicado, propoño, único, adherir ao Concello de Gondomar ao novo convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes
para prestación por parte da Deputación e con carácter intermunicipal do servizo de recollida e tratamento de residuos domésticos e asimilables, así como a xestión de puntos limpos nos ditos concellos. Acéptanse as cláusulas do convenio e comprométese ao seu cumprimento. A Comisión Informativa, por maioría dos seus membros, 5 votos a prol, 4 dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do membro do Grupo Municipal do CDL, 3 abstencións, 1 do Grupo Mixto, 1 do membro do Grupo Municipal do PSOE, 1 do concelleiro non adscrito, don Eladio Costas Pereiras, e 2 votos en contra dos concelleiros non adscritos, don Antonio Arauxo Quintas e don Paulinho del Río Iglesias, dictaminou favorablemente o asunto. Grazas. ¿Algún comentario, señor Ferreira? Ben, moitas grazas. Quería ser breve, por lo menos máis breve que o outro día, así que vou a ser. Pero vostede o outro día decía que se perdeu unha oportunidade histórica en Gondomar de aprobar un plan maravilloso. Eu non estou de acordo, non? Pero hoxe sí que se vai a perder unha oportunidade histórica en Gondomar. Vos vais a perder unha oportunidade de deixar encima da mesa ou non aprobar un convenio que vostede pretende aprobar e que estou seguro que se vai a aprobar, por desgracia para todos nós. Vostede os vai a darlle unha carta, un cheque en blanco a Diputación de Pontevedra, ao seu compañeiro e amigo ou xefe, ou como lle queira chamar, Rafael Louzán, para que chegue a Gondomar e faga o que lle pete a recollida do lixo, para que xogue cos intereses de todos nós e cos cartos dos veciños de Gondomar. Vostede vai a dar unha carta en blanco a Diputación, non para sacarlle rendimento ao servizo, é para que os veciños poidan vivir mellor. Vai a dar unha carta a Diputación para que contrate con quien el queira, con Sogama, etc., o servizo do lixo, para que nos marquen como debemos facer a recollida do lixo, de que maneira, e hasta falando do prezo que debe cobrar. Por lo tanto, sí que é unha lástima aprobar ese convenio. Debería ser vostede máis responsable, e xa que lle quedan 6 meses de goberno, pensar un pouco máis alá do petate que lle vai a deixar a outros. Pero bueno, supoño que eso nin lle importa, nin tampouco lle interesa. Decir, si vostede fose mínimamente responsable co que dixo ao largo desta legislatura, ou deste mandato, que sería a palabra máis correcta, os non podía vostede aprobar isto aquí. Por qué? Pois moi sencillo, porque os informes dos técnicos municipais, e eu non quero ser pesado con este tema, pero sí que é certo que quen o puxo encima da mesa e fixo eco, ademais deste eslogan, foi vostede, desde o primeiro día que tomou posesión como alcalde, que dixo que iba a considerar estes informes vinculantes, que iba a telos en conta, que non iba a facer nada que contradecira, de alguna maneira, os técnicos municipais como asesores e como técnicos da materia viñeran a decir. Pois curiosamente, agora vostede xa non é que non lle faga caso así a cousas que poden ser de interpretación xurídica, non, é que lle dá exactamente igual, porque se collemos os informes todos dos técnicos, interventora municipal, secretario municipal, técnica de administración xeral, informes de distintas datas do tempo, informes remitíndose a outros informes que veñen a decir o mismo, etcétera, todos coinciden en que este servicio non se pode facer. Todos dicen
que vostede non pode adherirse a este convenio da Diputación. Todos dicen que vostede vai a facer unha entrega á Diputación das competencias que temos atribuídas nós como Concello, da Lei de Bases, da Lei de Facendas Locales e demais. Só a modo de exemplo, para que anote, isto anote aí o artigo 26 da Lei 27/2013, solo con que lea eso debería quedarlle claro. Pero non lle chega. E iso que yo dicen, ademais, os técnicos, que vulnera claramente ese artigo, entre outros tantos. Hai frases tan contundentes en estos informes dos técnicos municipais, pero é tan duras como que vostede, de facer isto, pode incurrir en fraude de lei. O sea, é que non quería ser pesado leendo literalmente parte destos informes para que os que hoxe están aquí sean coñecedores literalmente do que din os técnicos, pero emplea termos desas características: vista, contratación pública, a utilización do convenio podría entenderse como un fraude de lei, di o secretario. A interventora coincide do mismo, a técnica igual. Entonces, claro, o marxen da política, o marxen da ideoloxía, o marxen de como queiramos ver isto, os que estamos aquí hoxe somos todos representantes dos veciños, que temos que ter unha máxima, que é non salirse dos cauces legais, aprobar cousas que estén de acordo ao ordenamento xurídico, é dicir, en unha palabra, cumprir a legalidade. Vamos, si atendemos a ese principio, e si para chegar a esas conclusións nos temos que utilizar as ferramentas que a administración nos dá e apoiarnos, ademais, os técnicos que saben desto, que para iso son de carácter e de habilitación nacional, que veñen a decir o que temos que facer, é que non hai, ademais, outro informe que diga o contrario, vostedes non sei en que se basa. Entonces, si nos deixamos levar por eso, non nos queda outra que chegar aquí e votar en contra. Votar en contra. Votar en contra é votar a prol da legalidade, en este caso. Votar en contra é velar por os intereses dos veciños. Votar en contra é dicirlle a vostede que non se parapete detrás da Diputación e detrás de Louzán para darlle un cheque en blanco en detrimento de todos nós. Votar en contra é votar con responsabilidade. E votar en contra é deixar a política ao marxen e velar por os intereses de todos. Por eso vamos a votar en contra. Porque vostede vai a incumplir fragantemente, ademais, unha serie de vulneracións de todas as normas establecidas en esta materia. E non yo digo eu. Yo dicen os que vostede ten aí a cada lado, que son verdadeiramente os que de isto saben un pouco. Utilizan verbas contundentes que lle están marcando un íter e un camiño para que a ver se dá conta. Ben, non quere. Entonces nos atopamos hoxe aquí, pois con isto, por segunda volta, con un recurso de reposición que logo falaremos, ou se non falarán outros en primeira persona, porque son máis responsables do bo sentido da palabra de que isto este así. Hai un recurso sin contestar, nin hai resolución, é dicir, isto é un despropósito, alcalde. É un despropósito que vostede podía tranquilamente evitar, pero non vai a querer, nin vostede, nin algúns máis que hoxe aquí van a levantar a man a prol de Louzán e en contra dos veciños de Gondomar. Teño por seguro, van a quedar da foto para a posteridade, e cada un vai a quedar moi marcadiño en este asunto, porque o que están facendo hoxe é entregando as competencias do Concello á Diputación, entregarlle un servizo moi suculento a Louzán, vulnerando a lei e deixando moi mal parado os veciños de Gondomar e o noso Concello. Para rematar,
teñen unha máxima vostedes: primeiro os seus intereses e logo os de Gondomar. E non hai outra, non é demagoxia, non é política, é a realidade. E se non verémolo máis adiante, cando estemos da quenda de votacións, quién asume responsabilidades políticas e quién vota a favor de este roubo de competencias e quién vota a prol. Pero desto vais a falar moito en Gondomar e vai a traer cola. Claro que vostede, casi seguro, que non lle tocará asumir esas competencias de corresponsabilidad e de endereitar o torto que hoxe vai a facer aquí. Moitas gracias. O noso voto vai a ser dunha maneira, pero vamos, clarísima, en contra. Se pudéramos votar 20 veces, votaríamos en contra 30. Grazas. Grazas, señor Ferreira, señor Gómez. Vamos a ver. Bueno, eu neste caso, pois me toca non estar de acordo co compañeiro Ferreira. Eu xa no anterior pleno xa me inclinei. Vamos a ver, eu os vou a estar de acordo ca decisión que tomaron xa, en este caso, 21 concellos. 21 concellos. En este momento hai 21 concellos adheridos á Diputación. Eu penso que non estarán 21 concellos equivocados. Hai 21 neste momento. Vai haber moitísimos máis. Eu levo... Ahora funciona. Levo falando con moitos concellos, con algúns que están adheridos e cos que están, en canto lle termine a contratación que teñen as súas empresas correspondentes, que se van a adherir. Porque isto é un tema de moito peso e de moita envergadura, claro. A recollida do lixo, que vale moitos cartos. Pero eu penso que é o máis importante para Gondomar. Eu penso que non aprobar este punto é privar a Gondomar de algo que nos vamos a beneficiar. En este caso, vamos a ver, un contrato, en este momento, que faga a Diputación, que vai facer a concurso público, e se eu teño entendido, a concurso con varias empresas. Aquí hai unha empresa que é Sogama, que está recollendo algún tipo de residuos en todos os concellos, porque é a única que está catalogada para eso. É a única que está catalogada para eso. Por eso non pode haber outras empresas que concurran eso. E eu respeto totalmente a decisión que o señor secretario e a señora interventora se cubran as espaldas. Normal, eso está no sitio deles, pode incurrir, claro. Pero en este caso non se poden pedir outros presupostos a outras empresas, cando a única que pode recoller ese tipo de residuos é Sogama. Despois, o concurso farán global. Eu penso e teño claro que é moito máis importante facer, máis importante e se pode conseguir mellor precio con unha empresa que pode acertar para 22 concellos que unha sola, por exemplo, Gondomar, que ahora leva concurso ou a recollida do lixo, nos solos non vai ser moito máis, non vai salir moito máis caro. Eso está comprobado, está en outros países incluso, isto é o futuro. Que se faga dunha forma mancomunada, desta forma. E teño seguro, aparte, a Diputación nos primeiros 2 anos, a diferencia que hai entre o que se recauda do lixo e o que vale o servicio, o 80% vai a pagar. Se nos estamos beneficiando 2 anos dunha cantidad de grandes cartos. Por o cal, sigo defendendo igual que o defendí no outro pleno, e eu penso que é importante para Gondomar. Teña seguridade. E o tempo, dicía aquí o señor Ferreira, o tempo dirá, o miro importante para Gondomar. E é unha pena perder esta oportunidade de non adherirnos á Diputación. Eu, o meu voto vai ser a prol desta proposta. Desta vez. Moitas gracias. Grazas, señor Gómez. Señor Costas. Boas noites. Non sei por onde empezar, xa. Eu entendo que hoxe me parece que é un día triste para os veciños de Gondomar. Porque isto vai a ser, señor Gómez, un atraco máis que nos vai a meter Diputación pola porta de atrás. Así de claro. Eu digo, o equivocarse de sabios. Eu hoxe teño unha oportunidade de ouro para facelo. Alá vostede. Seguindo, o meu voto vai a ser en contra debido aos informes que xa o señor Ferreira xa relatou así por encima, tanto de intervención como de secretaría, incluso falando de fraude de lei, bueno,
moitas máis cousas. O sea que meu voto vai a ser en contra. Grazas. Grazas, señor del Río. Grazas, señor alcalde. Bueno, falamos, veu, vou a seguir a estela dos poceiros. Un califica isto como un día histórico ou non histórico, outro como un día triste. Pa min, hoxe é un día normal. O goberno fai o seu e fai en contra dos veciños. Ese é o que está facendo. Unha máis. Mire, cal é a situación de partida de febreiro do 2014? Para non irnos moito máis alá. Porque en febreiro, no pleno do 2014, en febreiro, hai 8 meses, se aprobou aquí un convenio para a cesión da xestión do lixo e do punto limpo á Diputación Provincial de Pontevedra. Porque había un problema, e o problema era que extinta a concesión e prorrogada ata o máximo, o goberno que vostede preside e que xa leva 3 anos do seu mandato, é dicir, xa non é un recén chegado a esta praza, deixou extinguir sin tomar ninguna medida. Porque debería, de cando menos, mirar si era convinte ou non iniciar a licitación dun novo prego de condicións para os residuos sólidos urbanos ou non. Vostedes deixaron extinguir esta concesión e para solucionar o punto de partida, que era un problema de cos residuos sólidos urbanos, coa recollida que había neste concello, entre outras cousas, porque era tremendamente gravosa por o concello, coa famosa situación de desequilibrio económico-financiero, que a empresa alegaba e que a pesar dos reiterados e numerosos informes de interventores en plural que decían que non existían, o concello de turno pagaba. Recordar aquí que este concello tuvo que adherirse a un plan de crédito, entre outras cousas, para pagar a esta empresa do lixo, desas facturas que non era. A situación foi darlle o problema unha patada hacia arriba e mandalo á Diputación. Febreiro de 2014. E que pasa agora? 8 meses despois. Perdemos 8 meses, verdade? Creamos inseguridade xurídica, como despois se demostrará evidentemente, e demos o tasazo. 3 recibos do lixo nun ano. Non sei se se referirá a eso, señor Gómez, cando fala das millores condicións máis beneficiosas para o Concello de Gondomar. 3 recibos de lixo. Eu espero que cando fale do beneficio pos veciños e veciñas de Gondomar, ás veces vire esa bússola, porque en este momento este é o que hai. Esta é a actuación que hai neste momento e o que te rondaré. Ben, como punto, feita esta introducción, como eu quería saber, en primeiro lugar, que é o convenio que vamos a aprobar. Porque o convenio que vamos a aprobar, o convenio marco que obra teóricamente no expediente da alcaldía, está sin foliar. E o propio convenio marco está sin asinar por ninguén e sin datar. Por lo tanto, gustaríame saber que o secretario, dende logo, tome nota que o documento que se trae ao pleno na carpetilla da Diputación e que de alguna maneira haberá que diligenciar será o convenio marco que aquí se va a someter a votación. Porque eu non o teño claro. Non vai a ser que despois apareza por ali outro convenio marco, porque neste convenio marco non está, repito, nin asinado por ninguén,
nin datado por ninguén, ni siquiera foliado como unido ao expediente do pleno, lo cual me parece unha irregularidade que andamos. Por lo tanto, haberá que saber cal é o convenio, porque despois pasa o que pasa. Por certo, o convenio marco que aprobamos, o que aprobaron vostedes, para mellor dito, en febreiro, evidentemente, estaba numerado como corresponde a un expediente administrativo. O que se vai a someter a votación, o se, non está. Non pasa nada. Entón, como punto de partida, gustaríame que se tuvera claro que o que se vai a someter a votación. Despois tamén sería interesante saber cal é a consecuencia xurídica de que isto se aprobe ou non se aprobe. Porque aquí hai un convenio marco aprobado por esta corporación, hai un recurso de reposición interposto en tempo e forma consonte a lei que non se contestou, evidentemente, porque o señor alcalde furtoulle a este órgano colexiado a facultade de decirlle sí ou non o recurso de reposición, porque da mesma maneira que vostede ten a potestade de facer a orden do día, o órgano competente que tiña que estimar ou desestimar o recurso de reposición non o pudo facer porque vostede o impediu. E se me ocurre unha palabra para nomear esa actitude. A maiores, cando incluso hai unha moción aprobada aquí instándolle a vostede a traer no próximo, no seguinte pleno, eso. Pasou o pleno anterior e non o trouxo. E a este tampouco trae. Por lo tanto, cal é a situación na que está? Porque ahora hai un convenio aprobado, un recurso de reposición que non está sustanciado, un convenio marco que está aprobado aquí, e a maiores, hai un convenio por parte da Diputación aprobado o 1 de agosto, é dicir, nos aprobamos aquí un convenio e con posterioridade a Diputación aproba o convenio marco e inicia a licitación. E a pregunta é, e como se inicia unha licitación cando non se sabe cales son os convenios que están adheridos? Ou pode variar desde o momento que se traen a posteriori? É dicir, a inseguridade xurídica, xa non por os informes, 6 en concreto, 6, todos en contra, 6 informes. De Secretaría, 14/11/2013, en contra, 29/6/2014, en contra, 22/9/2014, en contra. Informes de intervención, 14/11/2013, en contra, 4/8/2014, en contra, 23/11/2014, en contra. Y con todo esto, vostedes traen aquí a aprobar un convenio que non sabemos exactamente en que situación está e como queda ademais a Diputación e o seu presidente sacando a licitación un plego de condicións sin ter claro si va a variar ou non as cláusulas administrativas ou o contenido da documentación que se lle vai dar ás empresas. Porque que pasaría se unha dos concellos decide non adherirse con posterioridade? Que as condicións da licitación evidentemente cambiarían. E, por lo tanto, esa licitación podría ser declarada nula con bastantes visos de facer. Isto é onde estamos metidos. ¿Verdad? Isto é onde estamos metidos. Vostede, evidentemente, ten que render pretesía a Diputación, en vez de mirar por os intereses dos veciños e veciñas de Gondomar, aproba isto por diante, importándolle todo absolutamente un pimento. Teríamos que saber, por outro lado, en que situación quedan os traballadores do concello. Situación xa aquí falada bastante. Mire,
Vostede lle remitiu a empresa Sogama un escrito que decía o seguinte, e permítame que o lea. Comunicación do alcalde a Geseco. Comunicación relativa á prórroga do contrato administrativo para a xestión do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos e limpeza viaria. Non llevo a ler todo, pero que o que di? A presente concesión quedará prorrogada ata o ínterin que a nova empresa concesionaria ou concello ou outra administración se faga cargo da prestación dos servicios, sendo esta prórroga de acatamento obrigado pro concesionario ata un prazo de 6 meses. É dicir, dende o 10/5/2014 ata o 10/11/2014. Correcto? O 10/11/novembro do mes que ven, que está aí, Geseco pode decir, aí vos queda o lixo de Gondomar. Porque pasou, unha vez pasada o contrato e a prórroga do contrato, está obrigada, polo que firmou, a, mentras non se colla outro, a atender, pero por un prazo máximo de 6 meses, hasta a prestación do novo servicio. E agora, si nos vamos a este convenio que vostedes pretenden aprobar, ¿verdad? Establece claramente que este convenio entrará en vigor cuando se preste realmente o servicio. ¿Y ustedes creen que una licitación donde a información pública no boletín da provincia de Pontevedra é do 4 de agosto e dá 60 días naturais, é dicir, ata o 4 de outubro para presentar solicitudes, va estar implementada e posto en servicio ante do 11 do 10 de novembro? No. E que va a pasar? No sabemos. E que va a pasar con estes traballadores? Tampouco. Ao mellor vostedes contratan outra empresa, non contratan a mesma. E eses traballadores vanse ou poden se ir ao paro. E ao mellor, cando se resolva ese servicio, veremos que pasa con eses traballadores. Porque a obriga do convenio que ustedes están firmando é subrogar os traballadores no momento das empresas, no momento do inicio da prestación do servicio. E se ao mellor, no inicio da prestación do servicio de deputación, xa hai outra empresa traballando en Gondomar, non teñen obrigación de coller os traballadores que neste momento están. Así de cariño. Se ten vostede duda, pode vostede leerse, ou lle podo ler eu, pero non sería, sería interesante non alongar isto en demasía. Pero a cláusula 4, apartado 1º deste convenio, o establece moi clariño. E di o seguinte: traspaso de medios persoais e materiais adscrito ao servicio. No momento en que se faga efectiva a delegación de competencias, segundo o establecido na cláusula 2, apartado 5, se subrogarán, evidentemente, os traballadores. E que di no momento establecido na cláusula 2? E cal é ese momento? Dende o inicio da prestación do servicio. Non dende este momento, dende a data da prestación do servicio. É dicir, que se a Diputación de Pontevedra empeza a funcionar en xaneiro, en febreiro ou en marzo, veremos que traballadores están dando servicio aquí. Porque como non señan os mesmos de Geseco, xa non terán dereito a subrogación. Bueno, eu non é por seguir creando incertidume nos traballadores, pero hai unha evidencia clara. Vostedes xa non pode obligar a Geseco a partir do 10 de novembro a prestar o servicio hai que seguir dando, e a Diputación non va a estar prestando ese servicio. Que va a pasar cos traballadores do Concello? Non se sabe. Non se sabe. Ben, e agora gustaríame facer fincapé, para non repetir todo o argumentario de hai 8 meses, porque xa todos sabemos o que vostede
nos está abocando coa súa eficacia e eficiencia habitual, é que vostede dixo na comisión informativa de que agora a competencia de fixar a taxa xa non era da Diputación, sino do Concello. Mentira. E perdona que use esta palabra. Mentira. A Diputación Provincial vai a seguir facendo mediante unha ordenanza reguladora da taxa supramunicipal provincial o establecemento da ordenanza reguladora. Por si non quedara claro, os puntos que se modificaron no convenio que vostede dixo que eran para salvaguardar os intereses do Concello son o contrario. Son para salvaguardar o contrato leonino que nos depoñemos en Mandesa Diputación. Porque di o convenio, e non vou a ler a cláusula literalmente, en casos excepcionales, os concellos poderán seguir coa ordenanza municipal, en casos excepcionales. Pero, neses casos, o concello vai abonar a diferencia entre a taxa provincial e a taxa municipal. É dicir, o comido polo servido, estamos abocados igualmente a pagar todo. Porque claro, vostede me di, no, pero si eu lle dixo que podes facer o que queiras. Sí, pero podes facer o que queiras sempre que fagas o que eu che dixo. Estupendo. É dicir, vostede fixa unha ordenanza reguladora da taxa e a continuación firma un convenio que di que en caso de que vostede manteña esa competencia va a pagar a diferencia. É dicir, quen va a fixar o custe da recollida do lixo? A Diputación Provincial de Pontevedra. Así de claro, incluso que excepcionalmente vostede manteña esa ordenanza. Excepcionalmente, cousa que este convenio non recolle que diga que unha das excepcionalmente é o Concello de Gondomar. Unha enganifa. Unha enganifa porque evidentemente regula de forma normativa e insostible a creación dun regulamento, unha taxa para a ordenanza fiscal polo tema do lixo. E entonces vostedes sacan esa atrapallada. É dicir, estamos nas mismas. Estamos nas mismas. Mire, neste convenio, por si incluso non quedara moi claro, establece a Diputación asume a competencia para o establecemento, imposición e ordenación da taxa. Establecemento, imposición e ordenación da taxa. E isto é un engadido que o anterior convenio que firmaron ustedes en febreiro non estaba. Agora queda máis claro. Por si había dudas, máis claro. Inda por riba, todos aqueles concellos que non teñen a xestión delegada teñen que delegala mano militar. E evidentemente a Diputación cobrar por eso. Pero a maiores este convenio nos ofrecemos unha garantía a Diputación. Por si non nos chegara coas condicións da conanas que nos impoñen, lle damos a Diputación unha garantía. E esa garantía é que nos vamos a respetar estas condicións draconianas gracias a que determinados impostos van a estar afectados ao cumplimento do convenio. É dicir, nos non convenimos o convenio, nos creamos unha ordenanza reguladora, nos van a cobrar a diferencia e se nos ponemos galichos van a outra xestión do imposto e hai IBI en concreto e nos lo detraen. E o damos nos como garantía. Bueno, nos, vostede e os que van a votar a pro. É difícil entender isto. É difícil
de entender esta situación. Mire, décima. Como mecanismo de garantía do cumplimento dos compromisos adquiridos durante o réxime transitorio, a recadación obtida do imposto de bens inmobles e do imposto de actividades económicas quedará afectada expresamente na porcentaxe que sexa necesaria. Estupendo. E di, e isto é novo do convenio novo. Isto lo decía o anterior convenio, pero ahora engade en este tema da garantía, por si non quedara claro. Mecanismo de garantía extensible para os concellos que a partir do 2017 decida manter as súas ordenanzas fiscais reguladoras da bandita taxa. É dicir, como para quedarse coa taxa reguladora. É dicir, quedan eses dous impostos afectados no réxime transitorio, pero se vostede mantén a ordenanza fiscal, queda per se ad infinito. Estupendo. E isto é novo, señor Gómez. Supoño que vostede, que falou con todos os concellos de Pontevedra, que é maravilloso, pois se daría de conta destas historias. Claro, se xa falou con todos os concellos, é beneficioso, e agora nos van a clavar 200 euracos de liso nun ano, pois agora, maiores, damos garantía de outros impostos. Claro, dar garantías para que nos os detraiga de outros impostos, a ver, hai que recordar cousas básicas neste pleno. Unha, que temos un plan de axuste, outra, que temos un plan de viabilidade económico-financiero, que están afectados os ingresos e gastos. Pero que broma é esta? E o día interventora, e o día secretario, 6 veces, que isto non pode ser, que isto é un disparate, e vostedes tiran para diante. Estupendo. Despois dirá que veña o maestro Armero a solucionar este tema. Curiosamente, nesta documentación que se nos pone a nosa disposición, porque evidentemente non hai ningún estudio económico financiero, e curiosamente o estudio económico financiero que poda haber, que é evidente, porque aquí o primero que hai que saber é se nos resulta máis barato isto ou outro de máis alá, e non é palabras de Guitián, a mí me parece, sino si é máis gravoso ou non, verdade? Non hai ningún informe sobre os custes, ningún informe financiero, e hai un informe a ese respecto feito por un técnico da Diputación Provincial. Eu teño por norma non discutir os informes dos técnicos, podo estar máis ou menos de acordo, pero en todo caso nunca discutilos. Me parece estupendo que poda decir ese informe, pero en todo caso non teño, nin este pleno ten o documento de referencia para saber si eso é certo ou non. E evidentemente, si vamos a tomar un tema de tal calado a nivel económico, financiero, tributario deste concello sin ter en conta os custes e sin un estudio económico financiero, apaga e vámonos. Apaga e vámonos. Ben, así é como vostedes fan as súas historias. Bueno, xa a propia proposta da alcaldía, xa vostedes xa é lendario por a súa eficacia e eficiencia, pois nisiquera se cinde o que lle pida a Diputación para adherirse ao convenio, que é sinatura do convenio e delegar no alcalde para que sine. Vostedes, non vamos a delegar hoxe a competencia ao alcalde para que sine estes documentos, como se fixo en febreiro. Pero bueno, non se preocupe, é un día ordinario en vostede. Normal. Ande o quente ríase a xente, decían por aí. Por lo tanto, con isto que temos aquí diante, verdade,
cotallazo que temos en riba, coa inseguridade xurídica que xenera tanto un convenio marco aprobado pola Diputación e unha licitación da Diputación, e que despois eso teña que estar reflectido polos concellos, porque evidentemente, primeiro, haberá que saber que concellos están adheridos, primeiro aprobar o convenio marco, logo pasalo polos concellos, e unha vez feito isto, abrir o prazo de licitación. Aquí se fixo exactamente ao revés. Bueno, como dio o señor Gómez, como só hai única empresa, pues ninguén va a poder litigar ni impugnar. Estupendo. E sin embargo, como moi ben di o informe do secretario, fraude de lei, a utilización dunha norma para algo diferente para a que está indicada. Branco é botella. Pero bueno, é beneficio nos. Eu creo que xa en novembro, decembro, xa vamos a empezar, vamos a recibir todos na casa un papeliño donde xa vamos a ver os beneficios desta tasa. Vamos a recibir 3 nun ano. Este é o que hai. Evidentemente, o convenio de febreiro non era bo por todo o que falamos de aquí, pero as modificacións que se fan aquí, todos os engadidos que se fan neste novo convenio, que son 5, son para reforzar o papel preponderante da Diputación en contra da autonomía municipal deste concello, e sobre todo para garantir a taxa, para garantir que o custo do servicio sea igual ao da taxa, para afectar a determinados impostos e evidentemente para delegar unha serie de impostos no concello, na Diputación, que nos vai cobrar por eso. Por todo o dito, e en principio para non cansarles a vostedes moito máis coa intervención, este grupo vai votar en contra. Gracias, señor del Río. Eu non entendo que isto sexa ninguna carta en blanco a Diputación, para nada. Sí que hai un estudio económico que está no propio concurso de licitación para o servicio. Aí está o estudio económico. De feito, a Gondomar, para o ano que ven e o seguinte, o coste, o que vostede decía, a diferencia entre a tasa da Diputación, que é o coste do servicio, e a diferencia da tasa do concello, evidentemente, a vai pagar o propio concello, lóxicamente, se a garantía que ten, pero eso é lóxico. Como está pasando agora, que o paga todo o concello. Pero nos 2 anos seguintes, no 2015 ou no 2016, esa diferencia realmente a Diputación, ou o licitador, o que gaña a licitación, será, nos pagará, ou en vez de pagarnos toda esa diferencia, solo pagaremos o 20% de feito no plan de viabilidade que está aprobado pola Diputación e que está aí no concurso. A nos nos tocaría, nos ano que ven e no seguinte, pagar 69.673,36 €, 70.000 €. Ben, en canto a ano seguinte, o 2017, en boa lógica, ou pagamos o coste, que será esa tasa de Diputación, ou no seu caso, mediante unha tasa que pagamos veciños, ou paga o concello a diferencia entre a tasa que teña o propio concello, que teñamos nós, e o coste real. Como se fai agora? Que se paga todo. Igual que se fai agora. Non lle miro eu tanta diferencia. Por outra banda, para garantir o que se está feito, é que o coste realmente do servicio é esa tasa, hai unha comisión de seguimento que estará formada, con facultades de control e órgano de enlace, que está formado por os propios concellos e a Diputación. É dicir, non miro que se xa
ninguna carta en blanco. E pagar o coste, silencio, por favor. E pagar o coste do servicio, igual que se fai agora. Igual que se fai agora. O coste virá, sairá do propio concurso de licitación, ese que vai establecer o coste. En principio hai un estudio técnico de costes que está aí no propio concurso, pero bueno, a ver o que pasa cas empresas que se presenten. É dicir, eu non miro ninguna carta en blanco, miro un feito de lógicamente, se hai un coste hai que pagarle a unha empresa que fai esa recollida, a eses traballadores, os materiais, os camións, etc, etc, pois lógicamente pagará o que os xenera. O que contamina, paga. En este caso, se somos o Concello de Gondomar, paga o Concello de Gondomar. Se xa a través dunha taxa aos veciños, ou se xa, pola diferencia, se non se cubre ese coste, o pagará o Concello. Como se vai agora? Eu, por outra banda, sempre penso en un aspecto práctico do que quere o veciño. Eu creo que o interés do veciño é realmente ter un servicio de calidade que nos leve o liso e se leve a tratamento. Eu creo que eso é o que quere o veciño. É dicir, se o fai a Diputación, unha empresa, o Concello, non creo que sea o importante, sino o importante o feito en sí, que se recolla o liso e se leve a tratamento. Probablemente aquí, despois de 13 anos, pois claro, o servicio este, digamos, non obsoleto, pero bueno, seguramente hoxe se pode fazer moito mellor, ter moitos máis contenedores, etc., moitas máis roteiros, etc., moito máis cercanos das casas, etc. Silencio, por favor. Que non funcionan desde verano a mitad deles. Ben, por que no seu momento non se fixo por parte do Concello un concurso para continuar co servicio? Porque precisamente non se fixo porque estaba a Diputación plantexando este un sistema conxunto para toda a provincia, para todos aqueles concellos que se quixeran integrar. Bueno, nos, como estábamos en un momento, eso xa o dixen fai eses meses que vostede me decía, como estábamos en un momento de prórroga co servicio co actual concesionario, pois, bueno, nos pareceu bastante interesante intentar unirnos a este conxunto de concellos a través da Diputación. Pois miro, un feito práctico, probablemente cunha economía de escala, que é o que suele suceder, que vai ter unha reducción no coste. Por eso se fixo así. En canto a tasa do liso, foi aprobada nun pleno no ano 2012 para e que entraba en vigor no ano 2013. Unha vez que entra en vigor no 2013, hubo que se delegou o cobro no oral, se trouxe a este pleno, hubo que facer un censo, hubo que expoñelo, hubo que atender aos veciños e chegamos a hoxe. E, claro, lógicamente, se vai a cobrar ese recibo ahora en este mes, un par de meses, lógicamente. Para o ano que ven, bueno, se cobrará, lógicamente, o recibo do 2014. O goberno que este decidirá se quere cobrar outro ou non. Pero, en principio, bueno, pues estamos cobrando a ano vencido, bueno, porque chegamos a esta situación. Nada máis. É unha cuestión de que se chegou así. Unha vez que temos un novo convenio, que é o que traemos hoxe a este pleno, entendo, se entende que o anterior queda anulado se se aproba este. E, por tanto, o recurso de reposición xa non ten cabida. Lóxicamente, temos un novo convenio. É dicir, eu entendo que se está cumplindo o compromiso. No seu caso, ou de traer aquí o recurso de reposición, ou, como é o caso, traer este novo convenio. Por que se trae este novo convenio? Porque, efectivamente, a Diputación quería saber os concellos que se aderían para aprobar a súa vez un convenio. Lóxicamente, eu entendo que este convenio é evidentemente garantista para o pago o licitador e, por tanto, a Diputación establece as súas garantías, é lóxico,
E por outra banda, entendo que permite aos concellos liberdade para determinar como queren pagar o servicio. Sexa mediante tasa o veciño ou sexa mediante pago da diferencia entre a tasa e o coste real. Hai moitos concellos que como tasa teñen o coste real do servicio. Hai outros que non. Nos, en concreto, plantexamos unha tasa que está no entorno do 75% da tasa que teñen os nosos concellos veciños de Gran e Baiona. É dicir, unha tasa moito menor. Pero o servicio do 2013 se fixo. Se recolleu o liso. Entendo que os traballadores lle pagaría a empresa. Seguro que lles pagou a empresa, etc. Que vai a pasar cos traballadores? Tamén no propio concurso está colgado as condicións na página web da Diputación, ben claramente especificado, ou a subrogación dos traballadores, dos 10 traballadores, os da recollida, os da limpeza viaria, os do punto limpio, e incluso algún que se comparte con outros concellos, que son os da recollida selectiva. 10 traballadores veñen ali perfectamente recollidos, recollido ou a subrogación dos mesmos. A Deputación, bueno, cara a este convenio, a pesar de que sí, que efectivamente temos informes negativos, para min non é doado traer efectivamente isto aquí con informe negativo. Sempre o dixen e o sigo mantendo. O sigo mantendo. Pero creo que efectos prácticos é bo para Gondomar, é bo para os veciños. E, igual que hai estes informes, hai informes favorables por parte da intervención da Diputación, da Secretaria da Diputación e de técnicos da Diputación. E, cando se levou este convenio ao Pleno da Diputación, foi aprobado polos votos do PP, polos votos do Bloque Nacionalista Galego, que, por certo, fixeron unha defensa importante do proxecto. E se pactou para a defensa deste convenio o feito de facer unha planta de compostase na zona de Pontevedra e de repartir composteiros para os veciños. Que vai a pasar a partir de novembro? Bueno, eu teño un pacto verbal ca empresa Geseco que vou a plasmar en escrito por escrito para que continúe a empresa, lóxicamente, hasta que o licitador que sala do concurso da Diputación colla o servicio. Lóxicamente, está falado con Geseco que, por unha banda, temos que ter o servicio para cara aos veciños e, por outra banda, temos que ter protexidos os traballadores de cara á súa subrogación na nova empresa que veña. Creo que máis ou menos estou contestando a todo que vostedes me indicaban como resumo. Para nada entendo que sexa unha carta en blanco. Eu creo que é un servicio que hai que pagar vía tasa por os veciños ou vía a diferencia por polo concello. Lóxicamente, a Diputación exixe as garantías de pago, lóxicamente, pero igual que se está facendo agora, que como vostedes ben saben, supón un coste que paga íntegramente o orzamento do concello, para ese momento pois pagará a diferencia, lóxicamente. Eu creo que non é un mal acordo, todo o contrario, é un bo acordo. Supoño, entendo que vai ter unha mellora no servicio considerable, nos vai fai boa falta, porque 13 anos despois, efectivamente, entendo que o servicio está bastante obsoleto. Quedan protexidos os traballadores que están agora efectuando o servicio, e para o veciño, a efecto práctico, que do que se trata, se irá poñendo o seu liso no contenedor e este se levará á planta de tratamento. Non lle miro ningún efecto práctico, ningún problema, ni ningún nada. É dicir, algo que traemos aquí, por que necesario? Vale, para os veciños, por que se nos acaba o contrato? Nada máis. Queren seguir comentando? Señor Ferreira. Como non vamos a querer seguir comentando? É que vostede, a verdade é que dá un xogo
espectacular. Podíamos estar aquí, cada frase que vostede di, inda que moitas veces é constreñida, dá para escribir un folio. Es espectacular. Espectacular ser un que mire intervencións políticas como esta. Vamos, sí, tiña alguna miramos. O outro día, inda por esta banda, tuvemos sorte de disfrutar de alguna. Mire, voulle dicir só unhas cuantas, porque estaba mirando que todos os que máis e o que menos estamos collendo apuntes como cando estábamos estudando, non? Non damos abasto. Entonces me vai, bueno, vamos, mire. Vostede di que hai un análisis de custos e demais, estado expediente, todo eso. Bueno, ben. Eu non digo que non sexa así, pode ter razón. Pero, sin embargo, a secretaria, perdón, a interventora e a técnica da administración local deste informe do 14 de novembro e outros, do 2013 e seguintes, claramente é que o dicen. Non se pode analizar este punto en cuestión, xa que no expediente instruído ao efecto non figura ningún tipo de análise de custo. E sigue, é dicir, non, verdad? O sea, o di ela, o dicen todos, e sí que está. Pois, por favor, tomen nota, si verdaderamente isto non é certo, e se pon aquí, isto non se pode pôr, Hai que tomar medidas. Pero, bueno, casi me quedo con isto como certo, nunca palabra súa. Despois, antes, Brinchía se lle a boca a falar dunha comisión de control da Diputación. Mellor que non dixera nada. Porque falar da Diputación e o control e a comisión, vamos, apague, vamos. Decía aquelo que xa se quedou atrás, porque desde, vamos, os acordes de Tokio que sonaban, cando contamina paga, que xa non se eleva ese eslogan, vostede dice que, bueno, co contamina paga, xa non se eleva ese eslogan, non é así. No, por o feito de poder, o que teña cartas para pagar non ten dereito a contaminar. Vale? Non, eso xa non é así. Pero tamén lle digo que si vostede tuvera que pagar por o que contamina, arruinaríase. Porque mire que contamina a situación política de Gondomar. Cada pleno, cada actuación política é contaminación total. Tiña que estar arruinado vostede. Dice tamén, e queda tan pancho, que lle importan os veciños. Pero que lle vai a importar os veciños? Si non fala con eles, e cada vez ademais que alguien do público dice algo, só manda a calar, pero de inmediato, está obsesionado con eso. Deixa que a xente fale libremente, deixa se expresar. Vostede non lle importan os veciños, é que non lle importamos nada, porque se lle importáramos mínimamente, non traía isto aquí. Vostede dice que isto a efectos prácticos que está ben, pero si a efectos legales non está, e o sabe. Diga outra cousa, sea honesto, diga que ten que facelo por disciplina de partido, porque lle piden, porque a Diputación ao final isto chega a Gondomar e hai que facelo porque senón pode haber consecuencias. Eu mesmo lle digo a Manolo Gómez, así, e digo yo tranquilamente, e queda tan pancho, non leu ni a mínima, non sabe do que falamos, de Sogama, non sei que. Hombre, salvo que yo explicara a usted a hora de comer cando estuveron xuntos negociando. Esa é a diferencia de nós e a diferencia del. Esa é a diferencia dos que estamos aquí representando aos veciños e a quien se representa a sí mismo. E despois, se detenga desfachate dentro de 6 meses de pôr a cara do Pau da Luz pedindo voto novamente. Eso é a realidade. Non é que isto sea bo para Gondomar, ni moito menos. Isto non se sabe para quién é bo, pero para ustedes, desde logo, sí. Échame as cousas por o seu nombre. Vostede tamén dixo que se levou a cabo a elaboración de un censo para cobrar a taxa do lixo. Volvo a mentir, é que non se levou a cabo un censo. Se está facendo ese censo. Vostede debería saber que máis do 20% dos veciños de Gondomar non lle chegou a carta
advertíndolle de todas as consecuencias do pago do lixo e de que pasaran ademais por aí, por o centro neural, para falar ca empresa, dar un número de conta e facer alegacións, e que a máis do 20% non lle chegou a carta. E a outros que lle chegou, cando chegaban aí, a esa oficina, o único que lle facían era pedir un número de conta para domiciliar o recibo inmediatamente, por si aquilo de que non se deran conta. Pero a nadie se lle ocorreu decirlle cando chegaba unha persona sin recursos, que moitas veces, e non queda ben decilo, é ostensible, non fai falta preguntar, que nos conocemos todos, de decirlle: mire, vostede faga unha alegación porque ten un 50% de descuento. E hai moitos que foron alí que non se lle dixo nada, o único que se lle pediu foi o número de conta. E agora, hoxe sale la prensa que se abre un prazo, tal como di a ordenanza, do 1 ao 15 para as bonificacións, por certo, da oficina de Gondomar, do Oral, non sei onde está. O censo non se fixo, o censo está por facer. As alegacións todas que presentamos dicindo que hai un colector do lixo a máis de 150 metros, eu preguntei á empresa como van a corroborar esa información, e me dixeron que van a vir a pé da vivienda e van a medilo. Tamén lle preguntei como iban a medilo, si por GPS, por o sitio máis recto, por o sitio por onde se vai andando, porque iso tamén genera complicacións. E me dixeron que sí, que van a ir a probar, a comprobar un por un, e que lle vai a levar 2 ou 3 meses mínimo. Entonces, non estamos falando de que xa hai un censo, é dicir, nos van a pasar o recibo do lixo do 2013 a todos por sistema, en batería. E o que deu o número de cuenta, cando se dé cuenta, está fastidiado. E o que non o deu, chegaralle e pagará, porque se asusta. E solo algúns, pois, protestaremos, porque non se nos han contestado as alegacións, por exemplo, por o do colector. Entón, de censo feito, nada, queda moito por facer. Logo falaremos deso, de unha moción que vamos a debatir aquí sobre ese tema, e que eu vou aproveitar para engadir un par de cousas. Pero tamén lle vou adiantar: vostede, cando ten maioría absoluta para aprobar as cousas, se lles nota da cara e da forma de sentarse, como se me nota a min tamén e a todo o mundo, e os están tranquilos porque teñen maioría absoluta e van a levar a cabo este punto, porque a maioría se representa por eso: quen ten máis votos gaña, e os demais nos fastidiamos. Pero nós, eu falo por min e por a miña compañeira, somos demócratas, aceptamos os acordos por maioría, pero vostedes non. Esa é a diferencia entre uns e outros. Vostedes, cando teñen maioría absoluta, levan a cabo os acordos. Cando perden, non nos fan un caso. Cando lle rebaixamos os sueldos, non lle vale. Cando aprobamos unha moción, tampouco. E cando vostedes gañan porque algún emite un informe técnico de todo isto e chega ás conclusións da divinidade de que ten que levantar a man para non desdecirse, todos quedan tan panchos. Espero que, si logo perden a moción da votación, que tomen nota de que perderon, porque as maiorías mandan, e que cumplan co que aquí vamos a aprobar. Espero que, conforme hoxe gañan en este punto, donde perden tamén o apliquen, porque senón aquí non facemos nada, ¿eh? Si desde logo estamos aquí para enredar, mal nos vai. Para ir rematando, o recurso de reposición non ten desperdicio, pero non me quero meter en ese terreno porque, por respeto a Pauliño, que foi que nos presentou, pero en vez de contestar mediante resolución ao recurso o feito de presentar outro convenio, xa queda este sin efecto, eu, a verdade, eso non o mirei nunca. É maravilloso. A subrogación dos traballadores, vamos, eso é outra columpiada súa, pero non ten desperdicio. E para rematar, vostede dice que este, bueno, prácticamente este acordo quevo para os veciños. Entonces, como é bo para os veciños, porque é beneficioso, o beneficio xustifica o ter que aprobalo, inda que sea contrario á lei.
e xa como aquel que rouba e como é beneficioso para él, en que o Código Penal diga que iso é roubo, como é beneficioso, non é delito. Entón, isto queda tan pancho. Pero como é beneficioso para todos nós, inda que sea ilegal e todo o demais, non vos queixedes que vos estou salvando a vida. Gracias a mí e as cousas que eu traio aquí, a pesar de que sean ilegales, vades a disfrutar, vades a ter unha vida máis placentera e vamos a vivir todos en armonía e cariño. Por lo tanto, aprobemos isto porque é beneficioso para todos. Grazas, alcalde, de momento. Señor Gómez. Vamos a ver, vou empezar. Señor del Río, vamos a ver, vostede intenta confundir. Intenta confundir, vamos a ver. Estamos debatindo un tema que adhesión do convenio á Diputación. Aquí hai dúas posibilidades, adhesión á Diputación ou o Concello que faga unha contratación a empresas que o poña a concurso. Non ten nada que ver, non intentar confundir. Eu penso que temos que ser serios. Non intentar confundir o recibo do lixo que nos quer cobrar o goberno do 2013, do 2014, do 2015. Isto fagamos a adhesión á Diputación. Non a fagamos, esos recibos están aí. Iso é un tema que casualmente ten o seu compañeiro Antonio Arauxo, unha moción aí que vamos a debatir. Iso non ten nada que ver. Fagamos, aprobemos estos, non aprobemos, o goberno quer pasar tres recibos. Vamos a ver se o permitimos ou non, pero non intento confundir. Eu estou totalmente en desacordo, eu estuve sempre con que se paguen, se pasen os recibos do lixo. Non do 2013, sino do 2014. No seu día, aquí creo que foi no ano 2001, hubo un acordo que se subía o IBE e non se cobraba a recollida do lixo. Eu sempre o dixen, mentre non se faga unha revisión catastral e cada un pague de IBE o que ten que pagar, non pode pagar o lixo. Ahora, po 2015, creo que, bueno, está en marcha unha revisión no 2015, que creo que cada un vai pagar o IBE o que lle toca, ao parecer, esperemos que sea así. Pois non se pode pagar no 2013 o lixo, ni no 2014, non estou de acordo, ningún ano, ningún outro. Cando se levou, sempre estuve en contra dese tema. Por favor, lle pido que non intente confundir, non ten que ver unha cosa ca outra. No tema da adhesión á Diputación non coincidimos, o sinto un montón. Eu opino de outra forma e penso que é importante para condomar. Vamos a ver, solamente valoran informes negativos. Hai informes da Diputación, non da Diputación políticamente, dos técnicos da Diputación. Na Diputación hai un señor secretario, un señor interventor, que son funcionarios externos, total, externos, no, que non son políticos, que fan un informe favorable. Eu só dicindo outra vez, eu sigo dicindo agora, o meu voto vai asegurándome nese punto, nos informes de esos técnicos. Despois, por favor, silencio. Solamente poñen os problemas que hai, informe daqui, informe da cá. Non poñen as ventaxas que ten isto. Durante dous anos a diferencia que hai entre a tasa e o que vai a o que hai que pagar, o 80% vai pagar a Diputación. Esas son ventaxas. Eu miro ventaxoso o Concello, o sinto un montón. Poñeno como unha locura, tanto vostede como o señor Ferreira, como que o señor Costa. Bueno, o señor Costa só critica a miña opción, critica a miña, pero el sin opinar. Primeiro molle ese señor Costas, justifique o seu voto en contra polo que, e despois se que critica. Pero primeiro hai que mollarse, señor Costas, hai que ser serios, concho. Silencio, por favor. Vamos a ver. Silencio. Isto como un acordo, que isto é unha locura. Pero vamos a ver, hai 21 concellos que están locos, que aproban isto. Mire, vou dicir, mire, ayuntamentos como Mos, A Cañiza, Covelo, Mondariz Balneario, As Neves, Pazos de Borbén, A Estrada, A Golada, Cerdeño, Cotobade, Dozón, Rodeiro, Vila de Cruces, Barro, Ribadú, Valga. Estarán tan equivocados estos? Será un problema tan grande? Eu penso que, hombre, podíamos equivocar, non? Podías equivocar un máis, dous máis, pero tantos, o dudo, sí. Eso, o señor Ferreira dicirlle que como pitoniso é mi malo. Señor Ferreira, non comín co señor alcalde, e miro tempo que non como co señor alcalde. De todas formas, dixeche que a hora de comer que me tengo convencendo. En caso de que comera con él, eu como con quen quero. Teño comido muchas veces coste que va a hacer comer coste, que a veces que hemos comido, e ten sido muy amena a comida, eh. Co señor alcalde se da casualidad que levo muitísimo tempo. Alcalde, se me invita un día, concho, por ejemplo, por lo menos, xa que leva fama, leva o proveito tamén. Pero no, como pitoniso, muy malo, señor Ferreira. E nada, o que dicía antes, avalámenme nos informes dos técnicos da Diputación e pola seguridade que teño de que evo para condomar, e o tempo dirá,
sigo diciendo, un buen voto vaya pro de este punto. Muchas gracias. Gracias, señor Gómez. Señor Costas. Yo veo por alusiones, ¿eh? ¿Cómo no me voy a mollar, Manolo? ¿Cómo no me voy a mollar? Yo creo que se faló más que claro. Os informes en contra de secretaría y de intervención. ¿Cómo no me voy a mollar? Claro que me mollo. Por los vecinos de Gondomar. Tanto en ISO como en IBI, con todas esas tasas que se quieren cobrar. ¿Por qué se cobra IBI si no procede? ¿Por qué? Pregunto. No sé. Gracias. A ver, señor Gómez, sabe que vostede, xa lle dixen en varias ocasións aquí, eu respeto a súa opinión política, pero claro, un ven de donde ven, correcto. Acaba de decir que vostede vai a votar a prol porque o avalan os informes dos técnicos da Diputación, que son técnicos, que non son políticos. Información para vostede. Os técnicos municipais de Gondomar son técnicos e non políticos. Claro, vostede ten unha experiencia previa. Cando vostede gobernou, non lle facía caso aos técnicos municipais e contrataba informes externos a carta. Miro que sigue lle querendo tan ben como antes os técnicos municipais. Home, un mínimo de respeto. Supoño que terán unha opinión xurista diferente, pero ambos técnicos de ambas administracións, tanto a Diputación como os do Concello de Gondomar, merecerán o mesmo respeto. Como mínimo respeto. Logo, vostede poderá coincidir ou non. Non nos excusemos nos técnicos. Xa o fixo vostede cando gobernou, mal asunto. Mal asunto, señor Gómez. Xa sabe onde acabaron os seus compañeros. Xa sabemos onde acabaron. Pero bueno, claro, vostede ven dunha determinada trayectoria e se lle nota. En canto soma patita, se lle nota. Vamos a ver, señor Itia. Ahora, si no tuviéramos claro cómo se arroga las competencias a Diputación Provincial de Pontevedra en este nuevo convenio, si no estaban bien atornilladas no anterior, los mecanismos de control del ejercicio de la delegación para la prestación del servicio, no anterior, dicía: esta delegación non suporá cesión de titularidade da competencia que en todo momento seguirá a ser municipal, delegándose únicamente o seu exercicio. Neste novo convenio, ese punto desaparece. Cláusula terceira, por se está buscando. Non aparece. É dicir, a maiores non chegaba co que tiña que este convenio todavía para atornillar máis o exercicio despótico que fai ou que pode facer a Diputación. Mire, vostede di, é que un convenio, claro que hai que pagar, e claro que hai que pagar o custe, e temos que pagar todos os veciños e veciñas, é un convenio garantista para o licitador. Home, gustaríame escoitar dicir que un concurso garantista pro licitador e pros veciños. Un convenio garantista pro licitador. E que pasa? Non é un convenio garantista pros veciños? Ou é que só vostede pensa no licitador? A mellor pensa vostede no licitador. Nos pensamos nos veciños. E gustaríanos que este convenio tamén fora garantista, verdade, con todos eles. Home, fai referencia á comisión de seguimento. Non me resisto a lerlle a comisión de seguimento. Facultades da comisión de seguimento. Dice, bueno, hai unha comisión de seguimento, se a Diputación se pon un pouco dura, pois aquí vamos a... cuidado, hai unha comisión de seguimento.
Bueno, vamos a ver qué di as funcións da comisión de seguimento. Ser informada. Bueno, pero no de calquera menos. Polo menos unha vez o semestre. Informar dos supostos de resolución do convenio. Coñecer as propostas e ser oídas. O sea, vostede pode ir ali, pode ser informado, pode coñecer as propostas e pode ser oída. Pero resolver, tomar decisións, cero patatero. É dicir, vostedes, desde o momento en que levanten a man, pois o control sobre unha potestade tributaria, como é o establecemento da tasa do lixo, que pasa de forma ilegal a mans de outra administración pública, ¿verdad? Vostedes perden todo tipo de control sobre este tema. Por certo, ven a cabeza aquí outras das famosas discusións que decía o señor Gómez, e que vostede tamén apoyaba, sobre a duración do contrato, a duración do convenio, que vostede decía que eran 10 anos, e o señor alcalde decía, sí, sí, pero vostede mo asegura, decía vostede vehementemente, señor Gómez, e o alcalde decía, sí, sí, sí. Bueno, ¿sabe que decía o convenio que vostedes aprobaron? Que era indefinida, ahora se cambió. Ahora é por a duración contractual do servicio. Seguimos. Dende logo resulta, cando menos, curioso ou alarmante que se poda licitar un servicio en agosto e se traia a aprobación o convenio 4 meses despois. Porque iso foi o que fixo a Diputación Provincial de Pontevedra. Saca a licitación do servicio en agosto e a adhesión deste convenio, os que estamos aquí hoxe, estamos en outubro. Bueno, nos, como sempre que temos serias dudas razonables, colleremos este expediente e o remetiremos á Fiscalía e que ele resolva. Que ele resolva. Que é correcto procedimento? Estupendo. Estupendo, cousas máis raras se miraron. Estupendo. Agora, a inseguridade xurídica que está xerando, non para os veciños, para a administración municipal e para os plans económicos financieros e de estabilidade orzamentaria deste concello, son fundados, moi fundados, de que hai inseguridade xurídica. E como isto é unha atrapallada de principio a fin, porque vostede non pode licitar un servicio e despois adherirse ao convenio que sirve de base para a licitación. Señor Gómez, permíteme unha pregunta. Cantos concellos ten a provincia de Pontevedra? 62. 21 dixeron que sí, así polos contos da vella. 41 dixeron que non. E que pasa con eses? Dijo eu, si son eses cálculos seus, despois, gracias, señor Gómez, ilumíneme. Mire, cando se aprobou esta taxa, que foi emendada por este grupo e que gran parte das as alegacións foron recollidas, ben é certo, hai que recordar aquí que esta taxa se cobra 55 euros, pero que a ordenanza inicial era de 100, e nos dixemos, 100 non, 55. Bueno, colla vostede as alegacións. Non se poña nervioso, señor alcalde, que estou no uso da palabra. Vostede é moderador, ten que manterse incólume, tranquilo, sereno, presto para dirimir as diferencias, pero non un aguerrido. Para iso só ten vostede aí no outro lado, un aguerrido, acaba de levantar a man, cada un xoja o que sabe poder. Aí está, eso me gustou. Mire, cando había un punto que non se aceptou desta alegación, e cal era? Que non entrara en vigor
a ordenanza ata que non se conveniara, hasta que non se licitara un novo servicio. Por que? Porque o servicio de GESECO se está dando como se está dando e todos sabíamos estes problemas que van a derivar. E vostede, que recolleu gran parte desas alegacións, está dixo que non. E agora non me veña a decir, es que temos que cobrar o 2013 porque aprobamos a tasa. Home, claro. Evidentemente, cando vostede fai algo, ten que asumir as consecuencias. Entón, se vostede aceptara esa emenda proposta por nós, no sentido de, ata que non se licitara un novo servicio, non se lle iba a gravar aos veciños e veciñas, non habría que cobrar esta taxa. No 2013, como parece ser, que non está de acordo o señor Manolo. Señor Manolo, a ver, este o que hai. Este o que hai. E a xestión está en mans da Diputación, que evidentemente efectúa e expide os recibos, tres recibos nun ano. Isto é o que hai. Aprobado por estes señores de aquí, con os que vostede a veces se leva ben e a veces se leva mal. A veces ben, a veces mal. Todo depende de si hai maruxía ou forte maruxía. Depende de como vai o asunto. Non me diga agora que o tema do lixo, o convenio do lixo, o custe e a taxa non ten relación co taxazo. Porque, evidentemente, o ten, e vostede o sabe. O problema é que ten vostede é que é complicado despois de explicar isto. E é complicado de decirle a xente, nos, como corporación, temos a potestade de decidir a imposición das tasas e impostos que llevamos a gravar os cidadáns. E en este caso, vamos a decir que non. Tiramos para arriba, que va a ser outro quen vai a facer eso. E nos non vamos a poder facer absolutamente nada. Nada é nada. Por eso, evidentemente, se eliminan una serie de parágrafos que había aquí que podía dar lugar a erro, como ya acabo de leer na primeira nun primer momento nesta intervención, no sentido de que quede moi claro si que a competencia, a delegación da competencia é clara e evidente. Ben, nada máis, señor Guitián. Nos votaremos en contra. Non nos parece un bo convenio. Non nos parece que estea xustificado. Nos parece que vamos a perder un ámbito competencial deste concello. Que os veciños nos elixen para que gobernemos, non para que demos a patada para arriba, para que sean outros ou que tomen decisións impopulares. Non, nos temos que exercer as competencias, por certo, competencias que cada vez o goberno do PP, na autonomía municipal, cada vez lle está dando pau tras pau. Non contesto con isto, agora creamos esta historia. Historia que va a ser gravosa. E cando a Diputación Provincial de Pontevedra diga o custo do servicio vai a ser X, e vostedes van a ter que asumilo. Que lle vai decir os veciños? A competencia non é miña. Vayan a Pontevedra a reclamar. Ben, creo que está máis que debatido este punto. Simplemente dúas cousas. Dice aquí, a Comisión de Seguimento poderá establecer directrices para o mellor funcionamento do servicio, que serán do obrigado cumprimento para a Deputación Provincial. Pase na 12. O dice. Ahora me toca a mí. Pero no son alcalde. Hombre, pero é persoa respetuosa. Perfecto. No, xa rematamos. Mire, vamos a ver. Para nada, en ningún momento saliu que a tasa fora de 100 euros, En ningún momento. Se lle presentou a ordenanza, vostedes fixeron alegación, se recolleron todas. Se recolleron todas, excepto precisamente esa. Pero porque había, entendo eu, que se hai un servicio, hai que cobrar por ese servicio. Ao 75% dos concellos limítrofes. En ningún momento salió 100 euros. En ningún.
ben o sabe vostede. Eu entendo con respecto ao que dicen vostedes, eu para min sí que é un bo convenio, sí que necesitamos modernizar o servicio de recollida de lixo, sí que creo que é un bo convenio, sí que estou convencido que teremos un coste, como está aí establecido, menor, en concreto para os anos 2015-2016 ten un coste de 70.000 euros para o concello, máis a taxa dos veciños. Todo o contrario, hai economías de escala, efectivamente ahora mismo hai 21 concellos, están adherindo algún máis, de feito está, creo que adherido xa Silleda, outro máis non me lembro, e se están adherindo pouco a pouco, probablemente xa dirá Bayona. Temos ao lado Mos, son concellos xa de certo porte. Eu creo que sí que é un bo convenio. Creo que o veciño sí que o notará e sí que quedará sí que notará que o servicio mellora e que ten unha recollida efectiva e boa e probablemente seguro que moito. Vamos a votar o convenio, sigamos co debate, vamos a seguir. Normalmente remato eu as intervencións, deixeme rematar a mí. Sempre queren rematar vostedes, rematen vostedes en as mocións que eu nunca teño problema. Pero sí. É que se empeza vostedes, logo sigue. Entón non rematamos nunca. Eu creo que xa está. Creo que xa está. A ver, señor Gómez. Vamos a ver, señor del Río. Que me decía antes o tema do secretario, e respeto total a señora interventora e a señor secretario, por favor, o dixen antes, da forma que está enfocada, o mellor este informe eu faría da mesma forma que eles. Que pasa? Eu estou convencido desta adhesión, teño que ampararme nos informes favorables. Respeto totalmente os deles e respeto a súa labor, estou totalmente de acordo con eles, por favor, e que solamente quero eso. Teño outras cosas para decirle, pero respeto, e hasta comparto da forma que está enfocado que o hayan feito así. O dixen antes, nada máis, solamente era claro ese tema. Muchas gracias. Señor Gómez. Claro, a ver, aquí hay un... ¿Qué? Claro, hay favoritismos aquí. No, hay favoritismos. Hay concelleiros sí. PIP y otros que no. Pues que... Usted quiere acabar, o señor Gómez dice que no, pero usted dice que adiante. Siga, por favor, peña. Tengo usted la palabra. Claro, esto no puede ser. No puede ser, directamente. Ya sabemos, para acabar... A ver, señor Gómez, ya sabemos... que Papi Louzán ten un poder de convicción sobre vostede maior que os técnicos municipais. Como pitonice mi mano tamén, señor Paulino. Bueno, está máis que falado, xa me parece que estamos derivando bastante. A comida moi boa, por certo. Vamos a ver, vamos a votar, pois. Votos a prol da aprobación deste convenio, votos a prol. ¿Votos en contra? Siguiente punto. Aprobación inicial de expediente de modificación de créditos. Por favor, silencio. Aparte de estar usted justo aquí diante, lo escoltamos. Aprobación inicial de expediente de modificación de créditos número 26/2014. Señor Durán, por favor. Sí, efectivamente. Me está asesorando, diciendo ao secretario que temos antes de continuar e ir ao fondo deste punto, ratificar a inclusión na orden do día. Bueno, ausencias, saben vostedes, teníamos o pleno anterior, non nos daba tempo a ter unha comisión informativa para ter o pleno hoxe que o pleno ordinario. Por eso se trai así, sabemos, tú formar unha comisión informativa. Votamos, pois, a ratificación da inclusión deste punto na orden do día. Votos a prol da ratificación da inclusión deste punto na orden do día. Votos a prol. Ben, o fondo, entonces, o tengo... O fondo non se topa. Estamos xa sin fondo. Tanto Paco, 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 tanto Pa
Señora Durán, por favor. Motivación, ausencia de inclusión en orden del día del presente pleno, debe ser necesidad de asignar los convenios de colaboración antes del final del ejercicio orzamentario. Exposición de motivos. En este concello existe un importante tecido asociativo formado por numerosas asociaciones deportivas, culturales, sociales y educativas que desde fai bastantes anos venían desenrolando una gran labor coas súas actividades para o noso municipio e para os nosos veciños. Vista a base de execución número 38 do Orzamento Xeral do Concello do ano 2012, aprobada polo Pleno da Corporación, onde se establecían diversas subvencións nominativas destinadas a financiar as actividades sociais, culturais, deportivas e demais de interese público e social realizadas por ditos centros a favor dos emigrantes deste concello naqueles países e a favor dos veciños de Gondomar en Xeral. Vista a prórroga do orzamento para o exercicio 2014, onde se declaran non prorrogados os créditos iniciais correspondentes a estas subvencións nominativas e que estas asociacións veñen dende fai anos recibindo a axuda económica do concello para as súas actividades, para os seus gastos, moitos deles comprometidos e que os perceptores contan con recibila, xa que teñen as súas actividades programadas con anterioridade. Polo tanto, ante a existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte, para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación, faise precisa a modificación de créditos de dito orzamento baixa modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distinto grupo de función que non afectan a altas e baixas entre créditos de persoal. Visto o expediente de referencia relativo a modificación de créditos do Orzamento Xeral para o exercicio 2014 mediante transferencia de crédito e considerando que, segundo informe da intervención de data 29 de setembro de 2014, o expediente cumpre o disposto nos artigos 179 a 180 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado no Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo e artigos 40 e 42 do Real Decreto 500/1990, así como establecido nas bases de execución do vixente orzamento, e justificada a ausencia da inclusión do asunto na orden do día nos argumentos señalados na resolución, aceptada a ausencia volvería o asunto á Comisión Informativa de Asuntos Económicos comprendidos na orden do día do Pleno, cumprindo establecido no artigo 126.2 do ROF. Propoño, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 26/2014 coa modalidade de transferencia de créditos entre partidas de distinto grupo de función que non afectan a altas e baixas entre créditos de persoal de acordo ao seguinte detalle. Xa teñen cada un de vostedes aí na proposta os cadros cos detalles. Segundo, expoñer este expediente ao público mediante anuncio inserto no Boletín Oficial da provincia por 15 días durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se houvesen presentado reclamacións. En caso contrario, o Pleno dispoñerá dun prazo dun mes para resolvelas. E terceiro, dar conta a Comisión Informativa de Asuntos Comprendidos na orden do día do Pleno cumprindo o establecido no artigo 126.2 do ROF. Grazas, señor Ferreira. Gracias. Esto, ben, Reñeira, de Facenda, que gustaría explicar o contido, se non importa. Claro, boa tarde. Bueno, en principio, solamente, pues, dar unhas pinceladas de o que hoxe daremos aquí. En principio, unha modificación orzamentaria, que es ben informado de forma favorable por intervención municipal, xa que cumpre o objetivo do plan de axuste de estabilidade orzamental e dúas cuestións que están analizadas no informe de intervención. O pasado ano, pois, máis ou menos por estas datas, trouxemos aquí tamén unha modificación presupuestaria que recollía, entre outras, as partidas que nesta ocasión tamén traemos. O xeito da proposta é ampliar as partidas que cubren e que, bueno, que dan cobertura a subvencións nominativas e subvencións de régime de concurrencia competitiva para este ano 2014. Por unha banda, bueno, todos sabemos que anualmente publicamos e convocamos as diferentes subvencións municipais baixo tres finalidades, que son as de fin social, as culturais e as deportivas. Neste caso, a primeira das partidas que se recollen como alta ou como incremento do importe son a 231.480.00. Neste caso son as subvencións que en réximen de fin social. Normalmente en un exercicio prorrogado, en exercicios anteriores, estas subvencións viñan recollidas na área de gasto 1,
pero, bueno, consideramos máis convinte, bueno, é mellor que estean na área de gasto 2. Entón, polo tanto, damos traslado do importe que temos disponible na 169.480 a 231.480. Por unha banda, son 14.132,42 €, aínda que ao importe alza son 16.000. O resto do importe vai contra amortización de préstamos, igual que o resto das partidas que declaramos o alza. Xa habíamos comentado tamén o ano pasado que o principal motivo de que ter que modificar as partidas de subvencións e de convenios é que o orzamento 2012, prorrogado para o 2013, na súa prórroga declarouse a baixa os importes correspondentes aos convenios nominativos que estaban reflexados na base de execución do orzamento. No caso, por exemplo, de deportes, os convenios que estaban asinados, que estaban recollidos na base de execución do orzamento, ascendían a 29.220 € e por parte de cultura a 12.000 €. O declarar a baixa estas partidas no orzamento prorrogado, pois justamente quedan coxas por esos mesmos importes, dado que da mesma partida sácanse para convenios e para subvencións, pois quedaríamos moi limitados nesas dúas áreas. Por outra banda, outra das modificacións é un incremento da partida de a 321.480, que é de educación e que é o importe que se destina ás diferentes ampas do concello, dos 4 centros educativos do concello de Gondomar, que neste caso pois esa partida neste ano sufriu unha baixa de 1.800 € destinadas aos premios do certame literario. Entón é preciso, para poder manter os mesmos importes que en anos pasados, é preciso incrementar esta partida nos 1.800 €. Contra que se incrementa pois as partidas que se dan de baixa, e por unha banda, como dixen antes, a 169 para facer ese traslado que vos decía das subvencións de fin social, e por outra banda da amortización de préstamos. Tamén o ano pasado pasou algo similar. O orzamento 2012 tiña recollido un importe para dar cobertura a un préstamo que tiñamos asinado coa banca, hoxe a banca, o crédito 148.820, que xa foi cancelado no ano 2012. Entón, esa partida, o estar traballando con orzamento prorrogado, pois enténdese que está consignada por riba das obrigacións reais. Se vos parece, a modo de resumen, os comento como quedarían un pouco as partidas. O destinado a subvencións de fin social quedarían cun importe de 16.000 €, o Departamento de Cultura cun importe de 30.000 €, o de Deportes con un importe de 52.000 e Educación cun importe de 7.000 €. Tamén a nosa idea, de algún xeito, pero bueno, xa teremos que traer aquí en un videiro pleno, é asinar novamente os convenios nominativos nas áreas de Deportes e de Cultura. Entón, bueno, quedaría, vamos a comentar todo, que a idea, se aquí se aprueba, se a todos nos parece correcto, sería, pois, o importe total de fin social sería para subvencións de réximen de libre concurrencia, no, en área de cultura teríamos 15.000 € para subvencións e 15.000 para asinar o convenio coa agrupación musical de Vincios. Na área de deportes teníamos 24.500 € para convocar as subvencións anuais e 27.500 para asinar os convenios que normalmente asinamos cos diferentes clubes, e como dixen antes, en a área de educación teníamos 7.000 € para poder repartir entre as 4 ampas que conforman o texido educativo en Gondomar. Moitas gracias. Señor Salgueiro, señor Ferreira. Muy ben, isto, nada, pedirlle a señora Salgueiro que, medio posible, que si pode vir estas cousas con máis tempo para poder dictaminalas da comisión de contas, sopesar o que aquí se trae, e todo eso é de agradecer, porque non quero que o toma mal, pero recordarlle que ten dedicación exclusiva
que tampouco nunca o fixen, entonces por primeira vez recordo, lembro yo, ¿no? Que eso, que se poña o que ten que porse. Ben, é unha pena, nos botamos en falta aquí aqueles 80.000 euros que podían vir para fins sociais, aqueles que tiñan que quitarse de dos sueldos e pasar por aí, pero en esta non toca, ¿no? Entonces, ben, e despois tamén nos alegramos que por lo menos aquelas amenazas que había feito o concejal de Cultura de que iba a deixar sin subvencións prácticamente a todos por a culpa da oposición de non aprobarlle as cousas e por lo tanto non ter cartos para pagar o auditorio, pues bueno, parece que quedou en nada, ¿no? Que ahora eso xa forma parte do debate. Por outra banda, pensando e sendo responsables que as asociacións e para onde van estos cartos, a finalidade, etc., e non estar de acordo co fondo nin ca forma, nos vemos obligados a externos, é dicir, quedarnos ao marxen do que vostede trae, inda que non estamos en contra de que isto se reparta deste modo e deste xeito, pero si dos modos e das formas en que vostede o plantea aquí. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Gómez. Vamos a ver, este outro tema que ven, mirando a forma de gobernar este goberno, tarde mal e arrastro. Isto si tivéramos un sortamento, levamos desde o ano 2012 sin sortamentos. Isto, hai que ter un sortamento, para que o concello funcione como ten que funcionar. Señora concelleira, vostede, o que acaba de dicir o señor Ferreira, está con dedicación exclusiva. Vostede, cinco compañeros máis seus, non? Entón, isto, se tivéramos un sortamento, non tiñamos esos problemas. Despois, eso, traemos a comisión informativa, eso, sin ditaminar a última hora e todo. Que pasa? Que en ese caso, as asociacións, pois tampouco podemos vetar de que cobran, porque teñen que cobrar. Por lo cual, pues, non son reformas, nin... pero bueno, eso estamos un pouco acostumbrados a estas formas. Por lo cual, pues, tampouco vamos a privar de que poden percibir o que lle pertenece, e bueno, tenemos un voto de xera, abstención, en este caso, tamén, para que pase o tema e para que podan cobrar. Nada máis, muchas gracias. Señor Costas. Señor de Río. Grazas, señor alcalde. Ben, decía o señor alcalde no famoso día histórico de que a oposición o único que fai é mirar cálculos electoralistas e poner paus nas rodas do bo goberno. Bueno, esperemos que ahora rectifiquen, e da mesma maneira que a señora Natalia Salgueiro e o señor Ignacio Troncoso andiveron a decir por todo tipo de asociacións que grazas á oposición non podían cobrar, que agora digan coa mesma diligencia e a mesma prontitude que grazas á oposición van poder cobrar. Porque miren vostedes priman o seu interese. Nós primamos o interese da cidadanía. Vostedes non trouxeron aquí os orzamentos hoxe. Por que? Porque evidentemente queren seguir conservando os seus sordos. E evidentemente tiñan un problema gordo, que era caber que va a pasar cos nosos soldos, porque se non se aproban os orzamentos, evidentemente non iba a haber subvencións nominativas, non iba a haber subvencións de concurrencia competitiva, non iba a haber cartos para as asociacións, iba a haber lío. As asociacións iban a estar aquí brillando as orellas a vostedes e a ver como vostedes explicaban despois as asociacións de que, mira, nos non podemos pagar vos a vos porque priman primeiro os nosos intereses ou nosos sueldos e non o interese voso. Coberto este tema, vostedes olvidan do orzamento. Ese é o seu xeito que teñen de gobernar. Ese é o xeito que teñen vostedes de mirar polo interese dos veciños e veciñas. E iso hai que decirlo moi clariño aquí. Verdade? Vostedes, en canto tuveron claro o tema desta modificación orzamentaria, deixaron de traer os orzamentos.
porque solucionaron un problema muy serio. Evidentemente, a nos prima moito antes o interés dos veciños e veciñas, prima moito antes o interés de que todo o tecido asociativo que hai en Gondomar teña as subvencións ou os cartos que lle corresponden, evidentemente. E se ten que ser vía modificación orzamentaria, que seña vía modificación orzamentaria, evidentemente. Porque si a oposición a que vostedes tilda moitas veces de irresponsable dixera agora que non, actuando como moitas veces o Partido Popular ten actuado aquí, ou a señora Natalia Salgueiro ten actuado aquí, cando como concelleira votou en contra de máis de 500.000 de euros en infraestructura, costándolle 0 euros ao Concello de Gondomar na pasada legislatura, simplemente porque había que facerlle a vida imposible ao goberno do señor Araúxo, verdade? Si nos nos soportáramos de forma tan miserable, en este momento as asociacións non cobrarían. Pero evidentemente nos non vamos a actuar de esa maneira. Nos vamos a actuar en interés dos veciños e vamos a votar a prol desta modificación orzamentaria. Hai un informe a prol da intervención do Concello, parécenos imprescindible que a Escola de Música de Vincios, co Club Deportivo o de Gondomar, que as asociacións, todas as que hai, tanto as nominativas que había no orzamento, que non se trae aquí a aprobar porque vostedes prefiren seguir cobrando, con más de concurrencia competitiva, a nos parece un tema de capital importancia y por lo tanto vamos a votar a prol, evidentemente, y que vamos a exigir, como yo fixemos o ano pasado, que nos peden vostedes a último, ao remate de ano, para pagar 10 asociacións, que hai que facer un mecanismo para que cobren, para que cobren canto antes mellor, e non usar as subvencións como refén dos seus sueldos. Eso é impresentable. Dito isto, e esperando que vostedes comuniquen as asociacións, veñan a cobrar, gracias que a oposición se portou de forma responsable, vamos a votar a prol. Gracias. Gracias, señor Rodrigo. Bueno, pues muchas gracias. Señor Ferreira, comentarme un tema que usted deixa caer aí unha cuestión que non me parece seria. Está falando de emerxencia social vostede, non de fin social. O que falamos, o que convocamos coas subvencións de fin social son para entidades que non entran, digamos, dentro da finalidade deportiva nin da finalidade de cultura. E son esas as asociacións que se acollen ás subvencións de fin social. Non quere decir que estemos deixando de gastar cartos en emerxencia social, que outra cousa diferente. De acordo? O señor Gómez, nada que decir en este caso. Del Río, amenazas, non amenacei a nadie. Do mismo xeito que non amenacen a nadie, non se preocupe que en canto veñan as asociacións, digolle que gracias a vostedes teñen os cartos. Algo que lle quero recordar, porque, a ver, vostede fala de que non sei un día, non se deixou facer nada e tal e cual. Repase vostede decembro de 2008 o boletín oficial da provincia e aparecen polo menos 3 modificacións de crédito das que se deixaron aprobar e que non houve ningún tipo de alegacións. Dito isto, moitas gracias, nada máis. Gracias. Queren volver a palabra, a ver, señor Ferreira. Por alusións, a oposición vai a facer un bo papel de control e fiscalización, estou seguro. Por o que os 80.000 euros, isto era para, de paso que estamos en isto, para ver se collía a onda, sabe? Eu sei ben o que digo, e usted entendeu-me perfectamente. Gracias. Señor del Río. Grazas, señor alcalde. Mire vostedes o nivel de oposición irresponsable que fixeron vostedes o goberno do señor Araúxo, que as 3 cousas que pasaron se acorda. Claro, se foran máis non se acordaría. Evidentemente, hasta neso se acordaron, porque eran poucas, eran contadas. Ese é o asunto.
Menos mal que non negou que vostedes xunto, home, co señor Gómez, tamén votou en contra desas infraestructuras para Gondomar, dese capítulo de investimentos. Eu non sei se vostede amenaza ou non amenaza, si eu sei que amenaza. E máis, saiu na prensa. Está negro sobre branco. Saiu na prensa. Repasa a hemeroteca. Votamos. Ben, votos a favor desta modificación de crédito. Votos en contra. Abstencións. Fiscalización e control dos órganos de goberno, dar conta do informe de intervención ao pleno da corporación, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 1263/2014 de 13 de agosto ata 1422/2014 de 5 de setembro. Moción, señor Araújo. Gracias, alcalde. Boas noites. Non vou a reproducir aquí agora o debate que xa se deu alrededor do asunto do convenio do lixo e todo iso, porque eu subscribo totalmente o que dixo o meu compañeiro e ademais creo totalmente que este premio que nos dan, por moito que vostedes queiran disimular, é a primeira consecuencia ou efecto colateral dese maravilloso convenio que acaban de aprobar para entregarlle en bandeixa a Diputación un estupendo negocio. Quede claro tamén que este que lle fala e o meu grupo dende sempre, e máis, fomos os únicos aquí e públicamente dixemos sempre por activa e por pasiva que o lixo había que cobrarlo. Sempre o defendimos. Sempre o defendimos. Claro, daquela vostedes, como era o máis cómodo, pois inventaron esa historia ou ese conto de que xa estaba incluído na contribución. Cousa que é mentira, como agora se demostra, e quen non o crea, pois non hai máis que preguntar que todas aquelas persoas que están reclamando neste momento polo debidamente incobrado respecto da contribución, porque non hai plan xeral, etcétera, etcétera, e que o oral está devolvendo o indebidamente cobrado con 4 anos incluso hacia atrás, dende logo en esa devolución non se saca esa parte proporcional que se supón que estaba aí da recollida do lixo. É dicir, devolvese todo indebidamente cobrado. Por outro lado, a taxa do lixo de Gondomar, que se a memoria non me falla, que me parece que anda, o tipo impositivo, perdón, que debe andar no 0,52 ou 0,50, sí, 50, bueno, eso, é unha taxa que está na liña de todos os concellos da nosa contorna, é dicir, que os demais cobraron sempre o lixo, nos tivemos sempre, igual que a eles, unha taxa, unha contribución semellante, e non pasaba nada. Pero claro, o contar mentiras, ao final, ten estas consecuencias, non? E agora fan aquí un lío para desfacer un entuerto que dificilmente se vai resolver, porque o que nace mal, ao final acaba mal. Por lo tanto, quero deixar claro que non sempre estivemos a favor de cobrar o lixo, evidentemente, con todas as excepcións, todo eso estamos de acordo. E a prova, dixo vostede antes, que se aprobou todas as nosas enmendas no que respecta a taxa, menos unha moi importante, a máis importante, que era, evidentemente, primeiro resolver o asunto do lixo e logo empezamos a cobrar a taxa. Desgraciadamente, insisto en que isto é un premio por anticipado que nos ven dado por esta nova situación con respecto a este asunto, e o lamentable de todo isto é que perdemos o control sobre un servicio básico e fundamental para un concello como é a recollida do lixo, que lle entregamos a un organismo que está moi lonxe para os veciños no momento de reclamar, incluso para o propio concello, e que desgraciadamente eu teño dito moitas máis veces, non? Estamos entre a lei que lle saca competencias aos concellos e logo que irresponsablemente os gobernos, por comodidade ou polo que sea, ya se están entregando as poucas que lle quedan. Eu creo que a este paso
mellor pechamos o quiosco, ¿verdad? E aforramos unhos cartos a xente. Poñemos unha maquinita aí, destas que dicen pulse el 1 para non sei que, pulse el 2 para non sei que, total, para que queremos un concello? Para expedir certificados de empadronamento. Realmente lamentable. Hai que xestionar as cousas, non hai que terlle medo. O decía antes o meu compañeiro, pero vostede ven a decir que o que veña atrás que arree e xa está. Eu, dende logo, creo que, e quero decirlo aquí, dentro das posibilidades legais que haxa, que eu non o sei, agora non o sei, pero, dende logo, a nova corporación municipal que veña a partir de maio, un dos deberes que debería quedarlle pendiente sería rescatar a concesión do lixo e incluso, se é posible, municipalizarlo. Miro que lle digo. Eso é unha cousa que haberá que intentarlo a quien lle toque a partir do mes de maio. Espero que, como isto vai ir bastante lento, ainda esteamos a tempo. Ben, esta era unha introducción que tiña ganas de facer, porque xa digo, está todo ligado unha cousa a outra. Ben, como decía, este asunto, este regalo que nos fan agora a finales de ano, desta taxa retroactiva do lixo 2013, nos incluso duvidamos da legalidade que unha administración ten cos administrados de cobrar unha taxa deste tipo con carácter retroactivo. Ben, eu non sei, teño as miñas dúbidas. Hasta que punto unha administración pode cobrar unha taxa dun ano que xa pasou, que xa estamos a final do outro ano, ademais. Teño as miñas dúbidas tamén. En todo caso, sexa legal ou non, é un disparate, e o que non podemos é cargarlle aos cidadanos deste concello, unha vez máis, a nula xestión do goberno municipal. Eso que non pode ser. Os cidadáns de Gondomar non son responsables de que vostedes non estiveran diligentes para cobrar a taxa en tempo e forma. Pasou o día, pasou a romaría, señor alcalde, e non há lugar a cobrar a taxa do 2013. Eu espero que, se esta moción se aproba hoxe aquí, que a cumplan. Espero que a cumplan e que lle dean orden oral de acabar con ese asunto e cobren a do 2014, que xa vai ser cobrada in extremis. In extremis, porque vai ser cobrada, no mellor dos casos, a finais de ano, do propio ano. Nós tamén estamos convencidos de que con este cronograma que vostedes ten aquí de cobro, en decembro que ven, en este mes de decembro que ven, cobrar a 2013, entre maio e xullo do 2015, perdón, 14, e en decembro do 2015 a 2015, nos estamos convencidos que, dende logo, o último recibo e probablemente o segundo van a ter suba. Seguro. Seguro, segurísimo. E entón, pois estamos falando de que unha vivenda en Gondomar normal, sen subas, estaríamos falando de 165 euros. E un comercio pequeno de Gondomar, pois estaríamos falando de 780 euros. Eu creo que isto non é decente. Eu creo que isto non é decente. E insisto, non é decente pasarlle a mala xestión dun goberno aos vecinos. Eso non é decente. Ben, remato, o que pide esta moción simplemente é instar ao goberno municipal para paralizar a tramitación do cobro con carácter retroactivo da taxa do 2013, por suposto dándolle a correspondente comunicación do acordado a oral para que non pase isto cobro, porque a mí me consta que están os recibos a punto de sair, como decía antes un compañero da oposición, e van a sair a eito. Van a sair a eito, porque as reclamacións non están aínda resoltas, e entón vai a ser por exceso, e logo quen queira reclama, e quen non queira non reclama e acabará pagando, e acabou o conto. Non se pode xogar coa xente desa maneira, non? Entón, fagamos ben as cousas, cóbrese a do 2014, e o 2015, pois, bueno, pois xa tocará cobrala tamén. Os veciños non teñen a culpa, insisto, da mala xestión ou da falta de diligencia do seu goberno. Nada máis, moitas gracias.
Palabra, señor Araújo. Señor comentario, señor Ferreira. Silencio, por favor. Gracias. No sé, queríamos pedirle a o señor Araújo si tiña ben enmendar, non sei como chamarlle, modificar, corregir, ampliar o acordo desta moción. Vamos a ver, eu explico por qué. Nos, cando fomos a presentar unha moción moi similar, xa vostede había presentado esta que coincidíamos prácticamente en todo. Entonces xa non a presentamos por aquilo de que non houbera dúas, non? Entonces eu creo, ou nos creemos, que, bueno, retrotraéndome un pouco a súa intervención, eu non comparto todo aquilo de que o lixo nos estaba cobrando, non? Eu creo que o lixo, se incluíu do IBI, subindo 1%, esa foi a excusa do ano 99, por lo menos é o que sae por aí, inda que ben é certo que non hai ninguna resolución ni nada que o diga, tamén estamos de acordo en que hai que cobrar o servizo, evidentemente, pero, dada a situación que nos acontece, o problema non é só o 2013, é tamén o 2014. Entonces, o 2013 xa a la folia. O 14 estamos en outubro, pero están en plena elaboración de ese censo. Rematou o outro día aínda pois a recollida de alegacións para aquelas excepcións, para aquelas cousas que, bueno, os cobros que non se podían levar a cabo, inda queda por corroborar a distancia que hai desde as vivendas aos colectores, inda queda por presentar documentación hasta o día 15, o sea, que vamos a estar do mismo dilema, vamos a chegar ao Nadal e o 2014 vai a estar na mesma situación que o 2013. Entonces, eu non é por nós non o facemos por querer darlle unha volta máis ao que vostedes traen. Nós coincidimos plenamente en isto, pero eu creo e creemos, ademais, que había que ampliar a supresión ou a paralización da tramitación do cobro con carácter retroactivo. Aí vostede emplea isto. Eu tampouco, en sentido genérico, váleme, pero bueno, non se está aplicando tampouco con carácter retroactivo. Para min, aplicar unha ordenanza con carácter retroactivo sería cobrar o 2012 ou 2011, unha vez que este entra en vigor, a partir de aí se ven cobrando. E non é discutible, sería tamén se se pode chegar a cobrar esta tasa se non están os novos presupostos aprobados, os orzamentos non se inclúe e tal, pero para non entrar en moitos tecnicismos, creemos necesario, e é o que lle pido, de non só facer isto respecto ao 2013, senón tamén ao 2014, porque vamos a ter o mesmo problema. E se ten a ben emendar, pues, evidentemente nos vamos votar a prol, senón tamén decir que nos do siguiente pleno vamos a traer unha moción pedindo o mismo, pero por o exercicio do 2014. Por lo tanto, é unha pena perder un mes, porque se vai a traer, e eu estou seguro ademais que se vai a valorar e vai a sair adiante. Entonces eu pido eso, que o valoren, incluyamos tamén o 2014, pidámoslo ao alcalde, pois aquelo de que cando él aproba as cousas con maioría se levan a cabo, e cando a oposición ou a maioría da corporación aproba outras, pois tamén que lle faga caso, porque se agora aquí o punto número 1 para él vale e a moción non, porque a perdeu, vamos, isto é un atentado clarísimo ao sistema democrático. Entonces aproveitemos o momento para incluir ese 2 anos. Eu é o que lle propoño de facelo. E se non o fan, tamén adianto que do próximo pleno se vai a traer. O sea que este problema vamos a ter encima da mesa dentro de un mes, e é unha pena. Porque non dá tempo. Demos o mesmo problema do 2014 que do 2013. Isto chegaremos ao ano que ven e andarán aínda por aí os do Oral mirando contenedores. Estou seguro. Grazas. Grazas, señor Gómez. Vamos a ver, eu xa no anterior punto, sin querer
xa puntualicei neste, non? Eu tamén, a emenda que propón o señor Ferreira, estaría de acordo con ela, o xa dixen antes, non? Ainda que dixe o señor Araújo que non se estaba cobrando o lixo no IBI, pero bueno, aquí o hai, eu creo que non aparece nada que o justifique, pero sí, ao parecer se estuvo cobrando, pero estuvera cobrando, non se estuvera cobrando, ahora temos en marcha unha revisión catastral, que ahora co 2015, sin un outro día, nunha comisión comentamos, vai cada un pagar polo IBI o que lle toque, o que lle pertence, pois este, non este, eu digo, a partir de que teñamos o pago do IBI, asustado a lei, a partir de aí, cobrar o lixo hai que cobrarlo, eso está máis que claro, todos os concellos o cobran, teño que cobrarlo, pero cobrarlo, eso, facendo as cousas por orden. Entón, eu propoño 2013 ou 2014 non cobrarlo, a partir de 2015 cobrarlo. Eso que propoño eu me encantaría que que enmendaran desa forma, se non enmenda, vou aprobar ya igual. Se podemos conseguir aprobar nesta moción suprimir, deixar de cobrar os veciños 2 anos, de maravilla. Pero bueno, se non o aceptan, como menos, aprobar 1 ano, cando veña a próxima moción, trae ao señor Ferreiro ou quen a traer, pois a apoiaremos tamén. Eso, simplemente dicirlle que de unha forma ou outra, que eu sí que estou de acordo, que vou a votar a prol desta moción. Moitas gracias. Señor Costas. Estou totalmente de acordo a ver o que dice o señor Araújo respecto ao tema. Grazas. Señor Araújo. Sí, sí. Ah, que quero un receso para comentar o tema. Moi ben, de acordo. Seguimos, estamos todos. Sí, señor, antes de darte a palabra, dixa un momentinho que a concedido de Facenda. Mira, existe unha... Non está claro realmente que sexa legal paralizar a tramitación a tramitación do cobro. Non sei se lles parece que se solicite o informe aos departamentos de intervención e secretaría, que quede sobre a mesa, que ustedes o valoren, ou senón, pois, que se vota tal e cual está. Grazas, señora Lobo. A ver, ben, empezo pola señora concelleira. Nos na moción o que decimos é que instamos o goberno a que faga isto. Por lo tanto, o goberno, se isto se aproba, que faga o que considere oportuno unha vez aprobada a moción, se aproba, vostedes pidan os informes que queiran. Nos, aquí o único que estamos é instando a vostedes a que efectúen o fagan efectivo este acordo. E no tema da emenda, pois sí, o aceptamos, non hai ningún problema. Poríamos de correspondentes os anos, en plural, os anos 2013 e 2014. Porque probablemente 2014 pois, tamén teña ese carácter retroactivo se é que non lle dá tempo. Simplemente, nada máis. Grazas, señora Salguino. Bueno, entón, xa que vamos a votar, comentar que o carácter retroactivo non é tal. De xeito, a ordenanza está aprobada dende novembro, outubro-novembro de 2012. Vostede comentaba que o goberno que saía, o primeiro que debería facer era rescatar o servizo. Pois o goberno que sala tamén anote aí que o que teña que facer é anular o cobro dos recibos do ano que ven. Comenta vostede tamén que fala de 265 euros, eu creo que está errado, os 265 euros son para locales que teñen máis de 250 metros. En canto a suba, fala de suba, pois non a vai haber, porque se estamos agora cobrando, digamos, en circulación o recibo 2013, 2014, teríamos que estar aprobando agora a nova tasa para o 2015. Por a nosa parte, non se vai a vir a propor ninguna suba, teria que, ademais, que pasar por este plenario. As reclamacións que se presentaron no período de exposición que estuvo o padrón no centro neural, xa se están empezando a comprobar. As persoas que sí que se estimen que o contenedor está máis de 150 metros xa non se vai a emitir recibo tal e como se recolle tamén na ordenanza. Vostede, señor Ferreira, eu diríalle que
que está falando vostede do IBI, de se cobraba no IBI, pero di, bueno, non sei, é o que se di. Pois informes un pouco como foi a evolución da cuestión do IBI e logo falamos dela. Calquer cobro, que a mí comenta vostede, que calquer cobro por enriba, que por calquer cobro da taxa que non está recollida nos orzamentos, miramos hoxe aquí que hai formas como unha modificación de crédito, sería na modalidade de suplemento de crédito, pois o cobro incrementaría o orzamento que tivéssemos en vigor nese momento. Eu lles recordo, bueno, a todos, que nós temos aprobado un plan de axuste no ano 2012. Ese plan de axuste do ano 2012 recollía como medida casi prioritaria ou máis importante a incorporación da taxa do lixo aos ingresos municipais. Eso tamén se reflexou no plan económico-financiero que trouxemos non fai moito e que tamén recollía esa medida. Pola nosa banda, este goberno, claro, vamos a votar en contra da moción. Gracias. Gracias, señor. Sí, vamos a ver, o mellor entendeu-me mal, señora Salgueiro. Eu dixenlle que unha vivenda normal de 55 euros por tres recibos son 165 euros. Eso é así, non? E un comercio de 100 metros serían 260 por 3 ou 780. Bueno, da igual. Supoñendo que, insisto, non haxa subas, non? Oxalá non haxa subas. Pero, dende logo, se non as hai nesta volta, vain a saber, cando a Diputación se faga cargo, a suba van a ser da garrate no tamenés. Non hai problema, xa non a subirán desde outro lado. Eu non sei, dixen que teña dúbidas de si isto podía ser legal ou non, ou irregular ou non, cobrar algo desta maneira. En todo caso, como nos instamos ao goberno a executar este acordo, supoño que para executar un acordo, pues terán que tomar ou terán que pedir, solicitar dos técnicos os informes correspondentes. Pero vostedes saben que eu as miñas mocións sempre as propoño en ese sentido. Eu falo de mocións, nas miñas mocións sempre se falan da vontade política de facer as cousas do goberno, de facelas ou non facelas. E eu que lle dixen no meu argumentario era que o que non pode facer un goberno é traspasarlle aos veciños, á cidadanía, a carga da súa incompetencia do seu non traballo. Eso que non pode ser. Entón, se hai un goberno que non fai as cousas en tempo e forma, pois ten que achantar e non é pasarlle a xente o que el non subo ou non quiso facelo en tempo e forma. Eso que di a miña moción. Por lo tanto, estamos falando de votar política. Claro, eu esta moción, pois, o mellor, non sei, seguramente se aproba, vai a quedar moi ben. En todo caso, a responsabilidade política vai a ser de vostedes, de executala ou non. Eso que di a moción. Eu non estou aquí argumentando ou facendo un tratado de legalidade, porque nin é cousa miña, nin tampouco teño interés. Eu veño aquí a defender o que eu creo, o que os veciños me transmiten, e a facelo desde unha posición política determinada. Vostedes gobernen, simplemente. É tan simple como iso. Nada máis, gracias. Moi ben. Señor Ferreira. Grazas. Por alusións, señora Natalia, non no tome a malo que lhe dixen antes, ni moito menos. Eu non me quería simplemente, non quería perder o tempo enredando e falar isto de cousas ou de alguna dúbida que teño ao respecto. Dixen antes que para mí non había ese tal carácter retroactivo, non? Teño claro, ademais, que non o hai. Dixen tamén que a diferenza entre a miña teoría e a que decía Araúxo, eu creo que sí, que se cobraba o IBI, perdón, que se cobraba o lixo do IBI, pro ano 99, subiron o IBI, 1%, dicindo que era para compensar a recollida do lixo e ha sido unha maneira máis redistributiva. Cada veciño pagaba o lixo por metro cuadrado de vivienda. Eso, eu non digo que sexa así, non teño datos que poida comprobar, pero eu que se dixo sempre en este goberno, e non o dixen eu, dixeron alcaldes do seu partido,
do seu partido de antes, non do da hora, nin do que vai a ser despois, non sei. Digo, do seu partido onde estuvo, do PP, Carlos Silva, o dixo publicamente e demais. Entón, para non andar aí enfrascados do pasado, pasei de puntillas. Non é que non sepa de que falo. Isto dá para falar unha tarde, se quere. Posiblemente non nos poñamos de acordo. Pero que tamén dá igual, xa, falar desto. Estamos en outro nivel, estamos en facer unha ordenanza, que a fixemos, e cobrar o lixo, establecer a recollida do lixo e o servizo. Pero por eso pasei de puntillas, non é porque non teña datos, non quero que tampouco pense que me meto en fregados que logo non sei salir. Isto non ten moita dificultade, cando queira falamos de isto. Tamén decía dos orzamentos, se están aprobados, non están aprobados. Desto non vou a falar aquí tampouco, se quere en outro momento yo explico, por aí alguna cousinha hai, como tamén hai, que o de vengo ten lugar o día 1 de enero de cada ano, o período impositivo, pois comprenderá o ano natural, desto non podíamos falar, pero non procede aquí facer unha tesis sobre estes temas. Simplemente yo deixei así caer para que vexa que tampouco todo é maravilloso, nada máis, pero non é que dai a fala oi campana, se non sabe onde, eso tampouco yo podo permitir. Dai esta corrección e non pasa nada. Grazas. Señora Lopo, quer rematar ou... Sí, sí, claro, no, remate, sí. Salir un pouco do tema. Sí, no, bueno, a ver, aquí habría moito que falar. Eu xa dixen ao principio que non vou a discutir ahora con Paco, porque sería absurdo, ademais, non carece de interés para todo o mundo, non? Pero a suba do IBI do ano 99 non foi tan suba, foi que aprobou o plan xeral, incorporaron o plan xeral centos de propiedades que hasta aí eran rústicas e pasaron a ser urbanas, o goberno daquela colleu medo, e entón decía, claro, pues vamos a cobrar a moita xente moitas contribucións, pois nada, decimos que xa está o lixo dentro. Foi así, eso foi así. E remítome a que non queira comprobar, vostedes o poden comprobar perfectamente, que as devolucións que está facendo o oral pola contribución indebidamente cobrada durante os últimos 4 anos para atrás que o que pode devolver, estás devolvendo íntegramente. Se estivera o lixo incluído, é de supoñer que había unha parte que non podría devolver, verdad? Bueno, pois eso é aprobado 9. Que non queira entender que o entenda, e que non queira entender, pois que non o entenda. Nos dixen ao principio que sempre dixemos que hai que pagar o lixo e o defendimos públicamente. Por suposto que sí. Ben, tamén dixemos, primeiro, agora que se arregle o tema do contrato coa nova concesionara que vai haber ou haberá, non sabemos que non vai facer ainda, e mentre iso non se arregle, pois que non se cobre. Punto. Nada máis. Tan simple. E pediríalle, insistiríalle en que cumplan o que se aprobe hoxe aquí. O procuren cumprilo. Nada máis, gracias. Ben, votemos, pois. Votos a prol da moción. Votos en contra. Seguinte punto, roubos e preguntas, señor Ferreira. Nada, brevemente. Eu pedía quería decirlle que para a próxima que me cambio o pupitre, porque a verdade isto me lastima os cóbados. Estou aquí encima de unha cousa que parece un cuchillo, e que, hombre, eu sei que dentro das súas prioridades son o que máis a mellor guerra lle dá, ou non sei, pero a ver se mo cambia por fin. Señora Francisco. Boas noites a todas e a todos. Eu solo teño dous roubos. Que se proceda a señalización horizontal do trazado das estradas do Concello, onde se preciso, exista fora da Diputación, que exista a mesma para este fin. E se é do Concello, que se proceda a realizar esta tarefa. Outro roubo é que se proceda a revisión do alumeado público, porque hai zonas nas farolas non funcionan. E algunhas que son cruces de camiño en intermitencia. Grazas. Grazas, señor Gómez. Eu vou aproveitar para pedir tamén un roubo. A mí non é que se me cambie a mesa, esa non tiña camisa. Sí, está todo a rato por aquí. Sí, sí, está aquí un película. Sí, seguramente que estuveron... Esto, ahora en serio, xa. Sí, seguramente que estuveron facendo outra utilidade entre pleno e pleno, está...
sufrí un accidente ese lado, pero bueno. Ahora tengo una pregunta. Era saber o tema do parque de tormentas famoso que temos aí. Eso paralizou, se levamos un montón de tiempo sin saber de nada. E bueno, nin se repuso, nin sabemos se vai a continuar. Simplemente saber en que posición está ese tipo de obra. Nada máis. Moitas grazas, señor Costas. Señor Araujo. Teño dous rogos. O primeiro é vostedes que están na Mancomunidade do Valmiñor e que nós non podemos estar porque sei que non representamos a esta corporación, por certo. Recomendaríalle como lectura os estatutos que se modificaron, que ese parágrafo non se modifica e os representantes da Mancomunidade non son representantes de partido, son representantes dos concellos. Dos concellos. E eu, como non podo estar ali porque me votaron por incómodo, rogolle que solicite da Mancomunidade do Valmiñor que amplíen ou que poñan en funcionamento o resto das plazas que faltan e que están, porque as hai, no centro de día de Sabarís, mancomunado. Eu non sei se ora hai 20 ou 25, pero en todo caso está a un baixo rendimento da súa capacidade. Constame que hai lista de espera. É un servicio moi importante e aí hai que presionar para que ese servicio funcione o 100%. E supoño que aínda así será insuficiente. De todas maneiras, hai anuncio tamén que no próximo pleno pues, traeré unha moción para que quede mellor, máis constancia desto. E o segundo rogo tamén é dirixirse a Aguas de Galicia para que revise, ou revisen vostedes e que o pasan a eles, se queren, para que revisen as ribeiras do río Miñor, sobre todo da ponte, bueno, da Ponte Nova hacia baixo, que está absolutamente colapsado de árboles caídas, árboles de moito porte. E xa neste momento están creando un considerable, vamos, parando as augas, bueno, temos unha riada en pleno verán, como quen di. Non quero pensar o que vai pasar no inverno. Hai árboles moi grandes cruzando o río, pero moitas, non unha nin dúas. E aparte, pois, o río está comendo terra, nas beiras, etc. Eso é que revisalo todo, desde, como mínimo, desde a Ponte das Ánimas, que tamén hai algunhas, hasta a desembocadura, e corrixir todo iso. Créame que se iso se fai, se estará resolvendo bastante, bastante a problemática das riadas para o inverno. Teñelo que facer xa porque o inverno pode empezar pasado mañán. Entón, rogolle que fagan esa xestión en Aguas de Galicia e senón, pues, tamén lle digo que presentaría unha moción pois no próximo pleno. Nada máis, gracias. Grazas, señor del Río. Grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, gostaria de preguntar como vai o tema do IBI, como vai o proceso da modificación, do cambio da calificación dos terreos. Recordar que estamos en outubro, o día 1 de xaneiro, é a data do devengo do imposto e como isto non estea feito antes do 1 de xaneiro, de novo, no 2015, haberá que volver pagar o IBI tal como está agora, que está mal. En segundo lugar, se o goberno xa tomou alguna decisión co tema das cédulas, da expedición das cédulas urbanísticas. Creo que tuvemos unha xunta de voceiros donde puxemos algunhas ideas en común e estábamos ás pensas de que o goberno nos dera unha contestación. En terceiro lugar, si é certo que na planimetría que se enviou á Dirección Xeral do Catastro, que creo que se enviou as extensións de núcleo constan como terreo urbano. En cuarto lugar, gustaríame saber, falando de outro tema, cal é a situación que neste momento está co tema do tanque de tormentas. Si se tomou alguna resolución ao respecto, si se va a colocar allí, dígase, si se va a colocar no outro lado, dígase igualmente, e dende logo que se adecente dunha vez ese espacio público verde que está convertido en un estercoleiro e está resultando incluso perigoso para os veciños que viven na súa contorna. En quinto lugar, gustaríame saber como se van a cubrir as plazas de conservatorio. Sei que hai varios profesores que están marchando,
uns porque consiguieron plazas en otros lados, etcétera, etcétera. ¿Cómo se van, si teñen, dentro do goberno, xa, más o menos, un procedimento para o cambio destes profesores ou para cubrir esas plazas sin que repercuta nos nenos e nenas que ali cursan os seus estudios? Despois, gostaríame saber por qué que o segundo ano que se fai o tema dos comedores escolares do catering ven informado de forma negativa por intervención a adxudicación do servicio. O primeiro reparo é que non hai unha ordenanza reguladora. Creo que hai concelleiros con dedicacións exclusivas e parciais no seu goberno. Si os hai con dedicacións exclusivas e parciais e do seu ramo, poñanse a traballar. Que para eso están, para gobernar. E outro, que é un tema que ni siquiera é da oportuna ordenanza reguladora, que é a xestión recaudatoria que se está dando de forma indebida a entidades de crédito. Non é o servicio da Caixa, que é outra cousa totalmente distinta. Gustaríame saber que me deran unha explicación por que se está dando isto, por que non se subsanan estos errores na contratación do catering dos comedores escolares cando é o segundo ano que se procede a esta contratación e non parece, dende logo, de botino que se faga isto con un reparo de intervención. Reparo, por certo, habitual no goberno. Gostaríame tamén saber os motivos por os cuales se optou a contratación da colaboración social, que hai un reparo tamén en intervención, como está o asunto das dúas plazas de policía local por oposición libre, se hai os pertinentes e preceptivos informes da Xunta para a cubrición destas dúas plazas, se hai disponibilidade orzamentaria, se están facendo, é dicir, con un procedimento de legalidade normal, para que despois alguén non impugne, e xa ten pasado neste concello un funcionario que colle o posto, despois se mira ao cabo dos anos fora dese posto de traballo porque o procedimento selectivo non se adecua ao procedimento legal para iso. Gostaríame saber tamén se todo está correcto, conforme. E despois gostaríame saber que significa unha resolución da alcaldía que di aprobar o gasto e agoar a cantidade de 6,25 € para o pagamento de gasto de pago de multa de tráfico o vehículo de vías e obras do Concello de Gondomar. Gostaríame saber que é isto, porque, dende logo, que o vehículo de vías e obras se lle pon unha multa de 6,25 €, dende logo, así visto, seguro que terá unha explicación, chama un pouco a atención. E despois tamén gustaríame saber por que se sustituiu a wifi por un pedrusco, ou tal vez a definición ou a bandeira do seu goberno, cambiar as novas tecnoloxías por unha pedra. Grazas. Señor Varela. Sí, eu teño unha pregunta, e é en que situación está o tema do transporte metropolitano. Estos días salían na prensa informacións contradictorias e quería saber se hai algunha novidade, en que situación estamos. Señor Rodríguez. Non teño preguntas, José. Señor García Crego. Claro, eu só un rogo e moitas veces vai a miña intervención na mesma dirección, xa se falou antes aquí, insistir na limpeza de virarrúas en todas as parroquias de Gondomar. Ven o inverno, isto atascanse as canalizacións de pluviais, veñen problemas de inundacións, e a labor do goberno é tratar de prever eses problemas que se poden producir despois. Moi ben, gracias. Tomamos nota de todos os rogos. En
En canto ás preguntas, señor del Río, o tema de hoxe teño unha comunicación do catastro do subdelegado que me dice que non me lembro moi ben por que teñen que contratar unha empresa, pero bueno, o final é que vai estar feito este ano e un de Xaneiro o de Bengo estará ben feito. Teño esa comunicación, se quere lle dou unha copia. Con respecto a células urbanísticas, agora estaba levo falando varios días co secretario que está aquí presente, me dice que efectivamente se pode facer esa unha comunicación, un cobro dunha taxa por varias células. O que pasa é que deberíamos ter un acordo de a cantidade de cédulas, é dicir, pouco el me explicaba porque non estaría correcto, por exemplo, por si foran 500 fincas, por que non hai esa exageración, entonces que deberíamos ter un acordo probablemente escrito nunha ordenanza e tal. Eu xa vou convocar unha xunta de voceiros para a semana que ven e vamos a elevar este tema e a ver se chegamos a un acordo. O tanque de tormentas, que tamén me preguntara vostede, señor Gómez. As noticias que teño son as mesmas que tiña antes, é dicir, non sei. Eu estou á espera de que me digan que pasa co tema da presa. Sei o mismo que da derradeira vez que me preguntaron. Como se cubren as plazas de conservatorio, estamos cubrindo por unhas ofertas, por unhos procesos selectivos, e agora nos vai fallar a plaza de violín, que tamén vamos a fazer o mismo. Provisionalmente temos que contratar unha empresa para que non la cubra mentras temos rematado o procedimento. O tema de catering, eu contestarei adecuadamente por escrito para contestarle correctamente. O mismo que a traballadora social, as plazas de policía local. Agora rematou o plazo de alegacións polo tema da presentación da documentación. Vamos a nomear un tribunal, que xa está, e facer as probas. Inmediatamente, eu entendo que está todo correctamente feito. O gasto dos 6 euros, me acaba de comentar a interventora aquí polo pago de correos do tema da multa. Entendo que sí, e por tanto, na Mancomunidade de Vico. Da maquinaria da Mancomunidade de Vico. O tema do transporte metropolitano, en principio, casi prefiro contestarle porque ahora mismo non sei si terei todos os datos correctamente, pero en principio están avanzando en elo. Sei que hai conversacións co alcalde de Vigo para chegar a un acordo. Ele está falando deses 200 e pico mil euros, pero claro, eses 200 e pico mil euros, unha parte son, non é realmente do transporte metropolitano, é da tarxeta de Vitrasa, que el quere que ateñan solo os que estén empadroados en Vigo, non o resto. Entonces, están en eso. Él fala de ter un tope. A verdade é que con nos, o Concello de Gondomar, nas reunións que tivemos, bueno, que estaban varios, nos enviaron fai unos días un convenio. Eu xa trasladei o secretario, e non hai máis, se quere vostede, é un borrador de convenio. Se vostede ten interese, eu xa tomo unha copia, non teño inconveniente ningún. Pero bueno, non sei máis, a idea, por menos os plazos que plantexaban, era de que estiveran a funcionamento a principios do ano que ven. Non sei se chegaremos aí. A nós creo que a aportación do Concello rondaba os 20 algo mil, pero non me teño na cabeza se eran 23 ou 27 mil euros a aportación do Concello. É o que lle podo decir ahora mismo. Xa lle digo, se o que queres borrador, ningún inconveniente veña por ali, me o pide e que facemos unha copia. Nada máis, pois levantamos a sesión.